Bos días. Damos comenzo a sesión ordinaria do mes de xuño e antes de abrir a parte resolutiva da orde do día voulle dar paso a Alba, a directora do CIN, para que dé lectura dun manifesto con motivo do día 28 de xuño, que é o Día do Orgullo. Tes a palabra, Alba. O 28 de xuño conmemorouse o Día Internacional do Orgullo LGTBI, unha data de alcance mundial que celebra a diversidade e recorda a importancia de garantir os dereitos e liberdades de todas as persoas, con independencia da súa orientación sexual. Esta xornada ten a súa orixe nos feitos ocorridos en 1969 no barrio neoyorquino de Stonewall, que marcaron un antes e un despois na reivindicación dos dereitos civís do colectivo LGTBI. Esta data consolidouse como unha oportunidade para reflexionar, recoñecer os avances logrados e seguir construindo unha sociedade onde a dignidade, a liberdade e a igualdade plena sexan unha realidade para todos. Neste ano 2025 queremos reiterar o noso firme compromiso cos valores democráticos de igualdade, respecto, liberdade e dignidade. É fundamental reforzar o papel das organizacións sociais, incluindo as entidades LGTBI como axentes de transformación social, garantindo a súa participación activa na elaboración e avaliación das políticas públicas. É esencial que as institucións actúen con determinación fronte aos discursos que promoven a intolerancia, establecendo mecanismos eficaces para previr e abordar posibles situacións de discriminación. A diversidade non é unha amenaza, é unha riqueza e son a sociedade onde todas as entidades, orientacións e expresións de xénero son respectadas, pode haber xustiza social. Este ano cómprese 20 anos da aprobación da Lei de Matrimonio que permitiu o matrimonio igualitario e a adopción conxunta por parellas do mesmo sexo en España. Un avance significativo no recoñecemento legal e social do colectivo LGTBI que situou o noso país entre os máis avanzados no respecto á diversidade familiar e os dereitos civís. Debemos continuar o traballo na prevención da violencia e mellorar a resposta institucional fronte a calquera manifestación de odio ou discriminación. Segundo datos do Informe de Estado de Odio LGTBI Plus 2025, o 42,5% das persoas LGTBI en España foi víctima dunha situación de odio LGTBifóbico no último ano, pasándose estes episodios de violencia física ou verbal dun 6,8% en 2024 a un 18,3% no que levamos de ano. Non podemos obviar que, no contexto internacional, asistimos con preocupación aos retrocesos en materias de dereitos humanos que afectan directamente ao colectivo. Os discursos de odio, a reversión en avances legais e a persecución institucional nalgúns países poñen en risco principios fundamentais que deben de ser preservados. Por todo elo, instamos a Xunta de Galicia e ao Goberno de España a dotar as dotacións presupuestarias específicas e sostidas ás entidades locais para poder seguir traballando en protocolos específicos para a atención integral a víctimas de agresións motivadas pola intolerancia, priorizando a protección aos menores e persoas trans, formación ao persoal municipal, especialmente en áreas como servicios sociais, o CIN, seguridade cidadá e educación, en materia de diversidade sexual e xénero, e desenvolvemento de campañas educativas e de sensibilización que promovan a convivencia, a tolerancia e o respecto a todas as persoas. Hoxe, neste pleno, a Corporación Local, en representación de toda a cidadanía mosense, reivindicamos, xa que aínda persisten situacións de desigualdade, violencia e rexeitamento, o dereito a vivir con liberdade sen medo, o compromiso activo contra a LGTBofobia en todas as súas formas, especialmente nos contextos educativos, sociais, institucionais e comunitarios, o recoñecemento, o respecto e a protección efectiva das identidades trans, no binarias e disidentes, a necesidade dunha educación socioxenérica en diversidade en todos os niveis educativos, na educación non formal e nos espacios sociais, políticas públicas reais con recursos profesionais e enfoques interseccionais que atendan ás múltiples vulnerabilidades do colectivo. Porque o orgullo non só é unha celebración, é memoria, é resistencia e é futuro. E ese futuro será diverso, libre e xusto ou non será. Porque a dignidade e a igualdade non debe ser un eslogan, senón un principio real sostido dende o traballo conxunto. Nun contexto de retrocesos e discursos de odio, nós non calamos, posicionámonos, camiñamos ao lado do colectivo LGTBIQ+, con compromiso, profesionalidade e valentía. Moitas gracias, Alba.
e noraboa polo teu manifesto que é de todos. Pasamos entonces xa ahora a apertura da sesión, aprobación da acta da sesión anterior do 26 de maio, algunha alegación á acta. Procedemos á votación, votos a favor, queda aprobado por unanimidade. O segundo punto é o expediente 2864/2025, toma de coñecemento polo Pleno Municipal da renuncia presentada por dona María Victoria Alonso Méndez ao cargo de concelleira do Concello de Mos e petición de credenciais á Xunta Electoral do novo concelleiro ou concelleira. Algúnha intervención? Bueno, eu falei con ela por teléfono, pero quero tamén que conste en acta aquí, pois, cada vez que un concelleiro pois dá este paso é un momento para agradecer o traballo feito en estes anos en favor do noso concello, desde o punto que lle tocou, non? Que foi estar na oposición, pero efectivamente, pois ao final, estés onde estés e estás na corporación, sempre pois hai que agradecer o traballo feito en favor do noso concello e dos veciños e veciñas de Mos, e desde aquí, pois, como lle dixen persoalmente a súa disposición e na parte política tamén, por suposto. E, bueno, pois unha forte aperta de parte miña, creo que podo falar en nome de toda a corporación e que traslade o Grupo Socialista, que foi un placer compartir con ela estes anos como compañeira. Pasamos ao punto 3, que é o expediente 2416, que son as instruccións sobre interpretación das ordenanzas do Plan Xeral de Ordenación. Isto foi a comisión informativa. Dictaminada favorablemente na Comisión Informativa de Urbanismo do pasado 25 de xuño. Lle dou a palabra ao concelleiro de Urbanismo para que proceda a explicar o asunto. Bos días, señora alcaldesa, señoras e señores concelleiros. O que hoxe propoñemos é un exercicio de boa administración e responsabilidade institucional. O obxectivo é aprobar criterios interpretativos internos que garantan unha aplicación homoxénea e coherente das ordenanzas urbanísticas do PEXOM. Non creamos normas novas, non alteramos o plan, non impoñamos restriccións distintas ás xa previstas. O que facemos é dar certeza e seguridade de veciñanza aos técnicos e a esta corporación. Por que é necesario? Porque a normativa urbanística, como en calquera concello, contén aspectos técnicos complexos que poden dar lugar a distintas interpretacións lexítimas por parte dos técnicos. É a nosa obriga unificar criterios para que a norma se aplique igual para todos. Así, por exemplo, clarificamos que as piscinas teñen a consideración de instalacións auxiliares e poden autorizarse pegadas ao lindeiro en solo urbano, e que, excepcionalmente, poden autorizarse muros de contención de maior altura cando as condicións topográficas así o xustifiquen, sempre sen xerar novos usos na parcela. Estamos amparados polo artigo 6 da Lei 40/2015, que permite dictar instruccións internas para guiar a actuación dos órganos dependentes, e pola doutrina do Tribunal Supremo, que recoñece expresamente esta potestade organizativa na sentenza do 15 de decembro de 2022. Hoxe reforzamos a seguridade xurídica e a igualdade de trato, sen modificar ningunha sola línea do PEXOM. Non se trata de flexibilizar os criterios urbanísticos, sino de facelos coherentes entre sí, axustándoos á realidade técnica das actuacións que se proxectan. Moitas gracias. Gracias, Pepe. Ten a palabra o Partido Socialista. Moi bo día a todos e todas. Por a nosa banda, pois queremos comezar dicindo que xa se empeza a parchear o Plan Xeral do PP de Mos, que se aprobou sen escoitar os técnicos nin a oposición. Hoxe trae a pleno, como ben dixo, unha revisión de criterios interpretativos. Primeiro, sobre as piscinas, que xa o seu plan xeral non regulaba especificamente estas edificacións. E segundo, para os muros de contención, un tanto do mesmo. As fincas de Mos teñen muro de peche, pero tamén teñen que facer muros de contención dentro da súa finca para adecuar esta. Este plan leva en vigor dende o 2017 e aínda se deron conta ahora, no 2025, 8 anos despois, que estas revisións eran necesarias.
O que está claro é que hai que facer un novo plan xeral e que este non é o plan xeral que Mos necesita. Hai moitas deficiencias, como as alineacións, as previsións do tráfico, o desenvolvemento dos UDIs. Por tanto, non vamos a estar en contra destas revisións, faltaría máis, pero os socialistas seguimos reclamando a necesidade dunha revisión total do plan xeral de Mos. Gracias. Gracias. Gustavo Benega. Ben, bo día a todas e todos. Desculpar a ausencia da nosa compañeira Sara, porque está nun xuizo, esperemos que se incorpore durante a mañán. Con respecto ao asunto das instruccións internas de interpretación das normas do PEXON, xa o comentamos na comisión, hai dous informes, un informe do secretario municipal e outro informe dos técnicos, do arquitecto e do xurídico de urbanismo. En ambos os informes, o do secretario municipal fala que isto pode proceder a través dunha instrucción interna ou dunha modificación do propio PEXON, pero en ningún momento especifica cal se debe de facer e deixa ao criterio do propio pleno municipal como ten que ser. No informe dos técnicos de urbanismo nin siquiera dicen o procedimento, tamén deixan a criterio deste pleno municipal. A nosa posición é que podemos entender que o tema das piscinas e construcións auxiliares sí que pode ser unha norma que se pode interpretar dentro do PEXON e, por tanto, se debería de ser por unha instrucción interna, pero en canto aos muros non coincidimos no feito de que se poida facer a través dunha instrucción interna, porque no propio informe dos técnicos de urbanismo se fala de excepción da norma. Unha excepción na norma non é unha interpretación da norma. Iso póñelo eles negro sobre blanco no informe. Por tanto, nós entendemos que para a seguridade xurídica se debería, polo menos a parte de muros, debería de se modificar o PEXON. O concelleiro de urbanismo na comisión comentaba que estades preparando ou traballando nun paquete para facer unha reforma do PEXON e nós entendemos que isto debería de ir nese paquete de reforma puntual do PEXON para incluir, para dar unha seguridade xurídica que nós entendemos que se pon simplemente como norma interpretativa non o ten. Porque se collemos o informe dos técnicos de urbanismo, dicen que se pode facer unha excepción da norma dos 3 metros de alto do muro por temas de seguridade, por varios aspectos. É dicir, habería que interpretar unha vez máis, habería que interpretar a excepción de cando se pode dar. Entón, iso non dá seguridade xurídica. En todo caso, propoñemos ao Goberno que as construcións auxiliares e piscinas sí que vayan por unha orde interna, pero no caso dos muros que se faga a través dunha modificación do PEXON. Nada máis, gracias. Gracias, Gustavo. Ten a palabra o concelleiro de urbanismo de novo, Pepe. Gracias, alcaldesa. Teño escoitado con atención as súas observacións plantexadas e quero ser absolutamente claro e contundente porque hai afirmacións que non se sosteñen nin técnica nin xurídicamente e o noso deber aclaralas. Primeiro, dicir que, como se dixo tamén en comisións, que hoxe unificamos criterios interpretativos. As licencias concedidas anteriormente foron incorrectas, se dixo na comisión por parte do PSOE. Iso é falso totalmente. Todas as licencias foron outorgadas con informes técnicos preceptivos aplicando a normativa vixente e dentro da legalidade. O feito de unificar interpretacións non invalida o traballo feito, o contrario, reforza a seguridade e dá aínda máis garantías á cidadanía. Segundo, afirmar que isto demostra que o PEXON é un mal plan é un argumento sen rigor. O PEXON, como todo plan urbanístico, é un documento vivo, deseñado para adaptarse á realidade cambiante do Concello. O noso plan está a desenvolver os solos e as previsións conforme os plazos establecidos. As modificacións puntuais ou os criterios interpretativos son ferramentas normais e necesarias para que o plan siga servindo o interese xeral. Isto pasa en Mos, pasa en todos os concellos de Galicia e de España, e quen cuestione está ignorando como funciona o urbanismo. Ou peor, intenta distorsionar a realidade con intereses alleos ao goberno.
E, por suposto, se alguén quere poñer en dúbida o encaixe xurídico do que propoñemos, responderemos con datos e con lei, porque sabemos que o que traemos está plenamente axustado ao dereito. Ademais, o feito de que o Departamento de Urbanismo traballe en modificacións puntuais non é un síntoma de debilidade do plan, é un síntoma de boa xestión, de capacidade de resposta e de planificación seria e axustada á realidade. Porque peor sería manter o plan sen revisalo, aunque as circunstancias cambien. Por iso, o que traemos hoxe é o normal nunha administración seria: mellorar, clarificar e garantir o mesmo trato para todos. Isto non é unha cuestión ideolóxica, senón técnica. Insto a todos os grupos a que o abordemos ca responsabilidade institucional que merece. Moitas gracias. Gracias, Partido Socialista. Si, nada, aclararle ao concelleiro que, bueno, nós na comisión nunca dixemos que se estuvesen dando mal as licencias. Simplemente preguntamos si había habido algunha licencia que se provocase a raíz destas cuestións e se me respuso que non. Aquí falanse de criterios interpretativos e hai que darlles as ferramentas aos técnicos para que os técnicos poidan dar ben esas licencias. Era o único que nos referíamos. E sobre o actual plan xeral non son criterios políticos. Hai pouco, hai uns anos, vimos como por unhas alineacións mal reflectidas no pexón, pois hubo edificacións que quedaron a rente das carreteras. Iso é o que non podemos permitir. Ter unhas alineacións do plan xeral que non permiten nin por unha marquesiña, que non permiten o crecemento dos camiños do Concello. Iso non hai que revisalo. Non é algo que quedou mal no plan xeral. Eu penso que non son criterios políticos. Está aí para verlo no plan xeral. Igual que os UDIs. Os UDIs, cantos UDIs hai desenvoltos no Concello de Mos? Todos son fantasías en este Concello. Por iso que habrá que desenvolvelo. Levan 8 anos con este plan xeral, co seu plan xeral, e non o desenvolven nin vostedes. Non son políticas, son criterios técnicos. E pola nosa banda, os técnicos non van a ter ningún problema, ni llevamos a por ninguna traba. Moitas gracias. Gracias, Gustavo. Ben, con respecto ao que nos propuxemos, non respostou nada. Pero, bueno, fixe unha serie de afirmacións que si vamos a contestar. Di vostede que o pexón non é un mal plan. Pois para nós sí é un mal plan. Nos votamos en contra deste pexón, porque é un mal pexón. E as probas me remito. Legalizastes naves industriais no medio das casas. Iso é inconcebible, iso é unha mala planificación, iso é mal urbanismo, e iso é un criterio político, porque se aproba en pleno, non o aproban os técnicos, aprobámoslo en pleno, e iso é un criterio político. As alineacións das estradas e dos camiños son unha entelequia que pagamos as consecuencias a día de hoxe cada vez que se quere reformar unha estrada. Consolidacións de muros sin criterio, nin ton, nin son. E así un longo etcétera. O pexón é un mal pexón. E como vostede ben dixo, o normal nun pexón, que nadie é perfecto, pode ter erros, é que ao longo da súa vida útil se fagan modificacións. Cantas modificacións fixeron vostedes nos últimos 7, 8 anos? Unha, para dar un pelotazo en Puxeiros. A única que fixeron, porque isto que traen aquí non é unha modificación do pexón. E como vostede dixo, o pexón é un documento vivo, pero vostedes teñeno morto e enterrado, porque non fan absolutamente nada con el. Entón, nós o que lle propoñemos é que efectivamente se modifique o pexón para ver todas aquelas eivas que hai e que se poidan subsanar dunha maneira relativamente sinxela, que se acometan canto antes. E despois ir facendo revisións profundas onde se requiera unha modificación sustancial. E seguimos propoñendo que nós entendemos que por unha orde interna si se pode, o das piscinas e o dos elementos, as edificacións adicionais, subsidiarias, perdón, auxiliares, si poden ir por unha, nós entendemos que pode ir por unha orde interna, pero nós entendemos que o dos muros ten que modificarse o pexón. Gracias. Ten a palabra Pepe. Grazas novamente, señora alcaldesa.
Para concluir, reitero que esta proposta non busca outra cousa que armonizar e clarexar criterios interpretativos das ordenanzas incluídos no PEXON. Permítame aclarar un punto que non se quixo xerar confusión. O informe de Secretaría non di en ningún momento que o que propoñemos requira unha modificación puntual do PEXON. O que fai o informe é expor as dúas vías que prevé o dereito. Unha, fixar criterios internos, que é a nosa proposta, e outra, para cando se pretenda modificar a norma, o que non é o caso. Aquí non lexislamos nin cambiamos o plan. O que aprobamos é a homoxenización da súa aplicación técnica. Así garantimos a seguridade xurídica e a igualdade. Todo o demais son intentos de desviar o debate do esencial. Confundir isto con a modificación do plan e non entender ou non querer entender a diferencia entre aplicar ou lexislar. Comentaba Alejandro respecto aos UDIs. Hai moitos UDIs que están xa en desarrollo. Algún están pendientes de informes sectoriais e cando cheguen eses informes sectoriais os documentos de incidencia ambiental acabarán tendo aprobación definitiva. Hai algún que xa ten aprobación definitiva, como o SUDI 06. Está o 4, está o 7, hai moitos SUDIs que están en marcha. Outros non se poden empezar porque non pasaron os 4 enios que marca o Plan Xeral. Por tanto, hai solos que si se poden desarrollar antes porque así o fixa o Plan Xeral e outros que ainda non se poden fixar. Unificar estes criterios dotará de ferramentas claras aos nosos técnicos e garantirá a igualdade de trato a todos os veciños. Con esta medida gañamos todos, gaña o Concello en seguridade xurídica, gañan os veciños e as veciñas en claridade normativa e gaña o urbanismo en coherencia e calidade técnica. Polo exposto, pido o voto favorable a esta proposta. Gracias a todos. Moitas gracias, Pepe. Bueno, pois por facer así un repaso rápido, eu a vostedes non lles vou a consentir, desde logo, o que están a falar do Plan Xeral. Vostedes non foron capaces, cando gobernaron, de aprobar o Plan Xeral. Non foron capaces, nin de poñerse de acordo, e a proba máis evidente é a de hoxe, porque eu escoitei os dos grupos e dicen cousas completamente antagónicas. Efectivamente, o Partido Socialista casi está a criticar que isto é modificar é como demostrar que o documento estaba mal aprobado e o Bloque Nacionalista Galego casi está a pedir como non hai máis modificacións. Por lo tanto, para a xente que nos está escoitando e falando no idioma máis normal posible, primeiro porque eu non teño formación técnica e despois porque me gusta que a xente me comprenda. O que quero dicirlles alto e claro é que nós chegamos ao goberno e en 4 anos fomos capaces de ter un documento prácticamente terminado, da man de Julia Loureiro, que era concelleira de Urbanismo. Como se poden atrever a decir aquí que non contamos coa oposición? Evidentemente, ningún dos que están aquí sentados estaban en aquel momento no Concello. Por algo será que tanto van cambiando, de feito non é máis que velo hoxe, tanto van cambiando, efectivamente. Ningún estaba aí sentado, pero que resulta que o Partido Socialista non votou en contra dese plan. Como veñen a criticarnos agora, cando o Partido Socialista se abstivo? Se abstivo o Partido Socialista. O Plan Xeral de Mos foi un gran documento. É un gran documento e, efectivamente, co paso do tempo van aparecendo necesidades como aquela oportunidade que tiñamos de desarrollar esa área comercial e deportiva en Tameiga e en Pereiras que fixo que intentásemos modificar o plan. Claro que sí. E o gallá haya máis oportunidades de esas. Pero, efectivamente, nós en 4 anos fomos capaces de poñer a todas as parroquias en alerta máxima para que opinasen todos os veciños de Mos sobre un documento que presentábamos. Coa oposición ao noso lado todo o rato. O BNG e o Partido Socialista, que non son vostedes, eran outros compañeiros, estiveron todo o momento informados e deron as súas aportacións, aínda que finalmente, pois por diferentes cuestións, o Partido Socialista se abstivo e o BNG votou en contra. Pero estiveron todo o rato con nós. Falen con eles e pregúntenlle cantas reunións tuvemos polas parroquias. Con cantos veciños estuvemos. Facíamos reunións semanales, viña o arquitecto, facíamos calendarios donde todos os veciños estaban
notificadísimos de cando podían vir a presentar alegacións e vir a enterarse. Parece mentira que vostedes teñan a pouca decencia de decir que foi ás costas dos técnicos e da oposición con todo o que se viviu aquí. Efectivamente, nos hubiera gustado ao mellor un plan xeral diferente ao que se aprobou, sí, e o dixen moitas veces, pero foi o plan xeral que quixeron os veciños de Mos. Foi o resultado de haber escoitado a todos os veciños de Mos. E efectivamente, pois tiñamos pensado que hubiera determinadas zonas de desenvolvemento rápido en altura. E non foi posible. Por qué? Porque os veciños de Mos, unha vez que repasaron o plan e escoitaron e viron como quedaban as súas parcelas, lle dixeron a esta alcaldesa e a esta corporación alto e claro: queremos que se desarrollen os núcleos rurales, máis núcleos rurales e máis amplos os núcleos rurales. Polo tanto, o que non se pode é tocar a campana e estar no enterro ao mesmo tempo. E todos saben que a Xunta de Galicia, para que lle dé o visto bo un plan xeral, ten que xustificarse como vai a ser o crecemento de rápido e nós non podemos pasar de 15.000 a 30.000 habitantes para que nos desen esa cantidad de edificabilidade en 8 anos. Eso é imposible. E a Xunta de Galicia nos deu a escoller. Queren que crezan os núcleos rurales a tope, como pidemos, ou creen que os núcleos poden crecer en medida máis moderada e crecer en altura. E efectivamente a mí o mellor me hubiera gustado pois poder desenvolver unha área en altura un pouco máis rápido que a través dos SUDIs e dos desenvolvementos non urbanizables. Pero eso non é o que quixo a veciñanza. E, polo tanto, lles podo decir que o 80% das alegacións se aceptaron. E cales eran as alegacións que se presentaban? O 80% que se aceptaron? Pois porque o 100% eran veciños que pedían que a súa parcela deixase de ser rústico e fose edificable, ou que a súa parcela, se era edificable, seguira sendo edificable. Porque todos sabemos que a xente de Mos quere seguir vivindo como fai agora e que a parcela que lle deixou a súa nai poida ser para a súa filla e que crezan os núcleos rurais. E vostedes, como sempre, pois a medias tintas, e en ese momento se estiveron. O que me faltaba agora, pois é que digan que os SUDIs están sin desarrollar, quizás se ve... Hombre, evidentemente, o que está claro é que cada mes damos moitísimas licencias de construción de vivenda unifamiliar porque a xente de Mos conseguiu ter moitas máis parcelas edificables que foi o que pediron. E por segunda parte, lle digo que en un pouco tempo, en un par de meses, lle daremos noticias sobre, en este caso, os SUDIs máis importantes de Sangueñeda e de Puxeiros, que estamos a traballar o Concelleiro de Urbanismo, máis eu e os técnicos, para poder facer unha presentación. Pero tamén, en todo caso, lle digo que nos presentamos ás eleccións hai 2 anos prometendo unha vivenda pública que se está a construir. Carai, deso non falan agora. Non falan porque se está a construir, senón nos preguntarían que hai da vivenda pública, se está a construir. Lles dixen, ademais, que íbamos a adquirir 14.000 metros máis ao lado de San Eleuterio para construir 100 vivendas públicas máis. Pois tamén lles digo hoxe que en un pouquiño de tempo, creo que en un mes, no próximo pleno extraordinario, lle darei noticia de esa tamén promesa que vamos a cumplir e que é pois que rematemos a legislatura con máis de 120 vivendas públicas en marcha. E tamén lle digo que me presentei ás eleccións cos meus compañeiros falando dos SUDIs. E vamos a falarlle dos SUDIs porque os SUDIs non se desarrollan en un mes para outro. Levamos 2 anos traballando dos SUDIs e llevamos a falar dos SUDIs. En todo caso, fixemos un plan xeral adaptado ás necesidades de aquel momento, que, por certo, en unha legislatura fomos capaces de casi rematar. Chegamos ao goberno no ano 9, no ano 14 estaba prácticamente rematado o plan xeral e todavía non se aprobou hasta o ano 17. Saben por qué? Pois eu vou a recordar. Pois porque había unha autovía que destrozaba Sanguiñeda e que eu me neguei a aprobar ese plan xeral con esa autovía que destrozaba Sanguiñeda. E hasta que conseguimos que no ano 15 se botase a papeleira esa autovía e se pudesen facer todos os trámites para que non estuvese pintada no plan xeral, non aprobamos o plan xeral. Desgraciadamente, o seu partido
volve a pintar esa autovía, pero non se preocupe porque a vostedes les quedan 2 telediarios. E xa vendrá o presidente Feijóo a botala de novo a papeleira. Ríase porque lle veñen tempos de moita risa. Efectivamente, por desgracia, para España non estamos para reírnos. Non estamos para reírnos co panorama que temos, E lles digo tamén pois que efectivamente ese plan xeral legalizou moitas naves, sí, legalizou moitas naves, ademais de que temos un polígono en Veigadaña e que temos un polígono en Arrufana, hai moitas naves que necesitaban manterse donde estaban, sí, e iso foi o noso criterio, e o voso, pois seguramente ese foi un dos motivos polos que o BNG votou en contra, porque o que pretendía era deixar fora de ordenación a todas as construcións asentadas con traballadores coas portas abertas, deixalas fora de ordenación. E nos o que intentamos foi consolidar esos postos de traballo e, polo tanto, algunhas edificacións industriais que estaban existentes se consolidaron efectivamente porque era necesario para o mantemento desas empresas. Vostedes que pensan? Que isto é tan fácil como dicirlle unha empresa vai pensando en marchar que aquí non podes estar? Isto non é así. Pero claro, estar na oposición dá unhas perspectivas tan tristes que efectivamente un non se ten por que preocupar se as súas decisións van a afectar a 3 ou a 300 porque está na oposición. E é facilísimo estar na oposición e predicar hoxe unha cousa e mañán a outra. E eu lle digo que estamos orgullosos do noso plan xeral que aprobamos no 17, sí, pero hoxe, efectivamente, hai outras necesidades. E non solamente son as que está a comentar o Concelleiro de Urbanismo, que lle agradezo este traballo que están feitos, senón pois moitas máis que vayan a vir, porque efectivamente estamos en un Concello vivo, o Plan Xeral é un documento vivo, e haberá que facer as puntualizacións ou as modificacións que sexan necesarias. Así que vamos a proceder a votar esta modificación que propoñemos, que é o expediente 2416. Procedemos á votación, votos en contra, abstencións, votos a BNG, votos a favor, Partido Popular e Partido Socialista, queda aprobado por maioría. E pasamos ao número 4, que é a moción do Partido Popular de Mos en defensa do Estado democrático e de dereito en repulsa da corrupción que afecta a contorna persoal e política de Pedro Sánchez, presidente do Goberno de España. Foi a comisión informativa. Ditaminada favorablemente na comisión informativa de réxime interior do pasado mércoles. E ten a palabra o voceiro Leo Costas. Bo día a todos, gracias, alcaldesa. Pois ben, como ben dice a nosa alcaldesa, a moción do Grupo Popular en defensa do Estado democrático e de dereito en repulsa da corrupción que afecta a contorna persoal e política de Pedro Sánchez, presidente do Goberno de España. Fálolles non só como voceiro do Partido Popular, senón como representante de moitos veciños que están fartos da corrupción, da mentira e do abuso de poder. O que estamos a vivir en España non é política, é podremia institucional. Pedro Sánchez, presidente do Goberno de España, está envolto nunha nube de sospeitas tan espesa que non hai quen disimule. A súa muller, o seu irmán, os seus dos últimos número 2 no PSOE e mesmo o fiscal xeral do Estado que el nomeou persoalmente, todos están sendo investigados por corrupción. Ni nos peores tempos da democracia vivimos un escándalo tan profundo, tan prolongado e tan silenciado por aqueles que deberían estar dando a cara. Temos un PSOE corrompido ata a raíz. O Partido Socialista xa non é un partido de Estado, é unha estrutura que usa as institucións para protexerse e enriquecerse mentras os cidadáns cargan co custo. E a prova máis evidente témola no caso Coldo, que revelou o que todos sospeitábamos. Un sistema de reparto de mordidas, comisións ilegais e contratos amañados nun momento de máxima emerxencia para España. Mentras os nosos sanitarios loitaban contra a pandemia sen recursos, os homes de confianza de Ábalos negociaban en hotéis de luxo, cobraban mordidas e gastaban o diñeiro público en festas, excesos e prostitutas. Isto non o dio PP, dixo a UCO, dixo a prensa, dino os audios. Os audios da vergoña da corrupción sen caretas. Neses audios escoitamos sen filtros como se organizaban os pagos, quen recolleu o diñeiro, como se usaban os contratos públicos para enriquecimento persoal e un retrato mafioso indigno dunha democracia occidental. E non un caso illado, é a consecuencia dun goberno que perdeu toda a ética e toda a vergoña. E que fai? E que fai o PSOE? E que fai o BNG? O PSOE de Mos mira cara a outro lado, como se isto non fora con eles, pero están dentro do mesmo partido e cando se forma parte dunha estrutura podre ou se denuncia ou se converte en cómplice. E o BNG, que fala tanto de dereitos, de dignidade e de país, sigue mantendo a Pedro Sánchez co seu voto e os seus pactos en Madrid, nas deputacións e nos concellos, sostendo un presidente rodeado de escándalos,
O BNG non pode seguir dicindo que apoia con matices, cando sustentan día a día a un goberno que está arrastrando a democracia polas cloacas. O cinismo ten un límite e o BNG xo cruzou fai tempo. E por si fora pouco, este goberno corrupto non colabora ca xustiza, a ataca, acusa aos xuíces de lawfare, cuestiona aos fiscais e intenta controlar os medios de comunicación. Estamos ante un modelo autoritario disfrazado de progresismo. A presidenta do Consello do Poder Judicial xa tivo que pedir públicamente respeto polos tribunais, pero en lugar de respeto desde Moncloa chega presión, manipulación e silencio. Desde este pleno de Mos dicimos basta. Basta de corrupción, basta de mentiras e basta de socios cómplices. Non imos guardar silencio, como PSOE e BNG, non imos aplaudir a un presidente que admite que non convoca eleccións porque o pobo non está con el. Iso non é democracia, é secuestrar a vontade cidadá. Desde o Grupo Municipal do Partido Popular exiximos a disolución inmediata das Cortes, a convocatoria de eleccións e a depuración política de todos os implicados. Porque os veciños de Mos e de Galicia e de España merecen un goberno limpio, serio, comprometido co ben común, non unha estrutura de poder que se protexe a sí mesma mentras insulta a intelixencia dos cidadáns. A democracia está sendo agredida dende dentro e fronte a isto ou se está ca verdade ou se está co encubrimento. Paso a ler os puntos da proposta de acordo. O punto número 1 sería amosar o seu rexeitamento expreso á corrupción instalada no seno do PSOE, no Goberno de España na contorna persoal e política máis próxima ao presidente Pedro Sánchez, condear as acusacións realizadas polos membros do Goberno de España aos seus socios atacando a xustiza, a xornalistas que están destapando as tramas de corrupción que rodean a Pedro Sánchez. Exixir ao Goberno de España a inmediata depuración de responsabilidades políticas derivadas dos casos de corrupción coñecidos nas últimas datas e solicitar dos seus socios nas distintas institucións a revisión dos acordos de goberno ou apoio político. Requerir ao Goberno de España que de xeito urxente adopte as medidas necesarias para garantir a colaboración activa con todas as instancias xudiciais, parlamentarias e administrativas que investigan a posible irregularidades na súa xestión. Solicitar ao presidente do Goberno de España a disolución das Cortes e a inmediata convocatoria das eleccións xerais para permitir que os españois, a través do seu voto, abran un novo tempo político. Non estamos a falar de casos illados, nin de rumores, estamos a falar de investigacións judiciais en curso que salpican a súa muller, a seu irmán, a seus homes fortes dentro do PSOE, incluso o fiscal xeral do Estado. Todo isto está a provocar unha crise institucional sen precedentes, un deterioro gravísimo da confianza cidadá e un desprecio absoluto pola independencia judicial. Moitas gracias. Gracias. Ten a palabra o Partido Socialista. Moi ben. Nada, hoxe o Partido Popular decidiu traer ao pleno de Mos unha das mocións das que posiblemente sexa o que menos legitimidade ou autoridade moral ten para presentar. E por qué? Simplemente polos feitos. Desde o Partido Socialista non queremos ocultar, nin tapar ou deixar de darlle a relevancia que ten a realidade que estamos a vivir. Todo o contrario, dende o Grupo Municipal Socialista de Mos, nos sentimos enganados con esas evidencias de que dous dos nosos dirixentes foron quen de ter a desvergonza de corromperse. É certo que non hai nada en firme. Temos un informe policial no que traballará a xustiza e tanto o partido como os seus dirixentes están colaborando para chegar a un veredicto. Non nos van a topar formateando un ordenador do tesoreiro do noso partido 35 veces antes de entregar a xustiza ou rayando discos duros. Si nos van a topar actuando con inmediatez sobre as persoas corruptas, expulsándoos do noso partido e pedíndolles que entreguen a súa acta. Pero, oye, que podíamos manter no partido, en as institucións esas persoas, defender que ainda non foron procesados pola xustiza e cortarlle as cabezas dos compañeiros e as compañeiras que se atrevan a denunciar os casos de suposta corrupción. Soalles a esta maneira de actuar? Miren, só decía Pablo Casado, ao PP nadie lle vai a dar leccións sobre corrupción. Piden un adianto electoral. E cal é a alternativa? Un PP con 28 casos pendentes, con máis de 125 cargos imputados, cunha sentenza que di que un partido con 36 anos de historia leva 30 financiándose ilegalmente, ou un Vox sancionado polo Tribunal de Contas por financiación irregular.
Por non falar dos dirixentes, dende M. Rajoy, que ainda a día de hoxe pois non sabemos quen é, ou ata o señor Feijóo, un home que di ser presidente do PP actual, que durante o seu mandato en Galicia viuse envolto en unha longa lista de casos de corrupción e escándalos políticos. Un expresidente da Xunta amigo de un narcotraficante, con altos imputados e condenados nos casos como Patos ou o caso Campeón, sen falar dos seus favores familiares, ca súa irmá ou o seu cuñado. Feijóo converteu a Xunta na súa empresa familiar. E sen olvidar os fondos públicos malgastados co modelo de concesión do Hospital Álvaro Cunqueiro, con un sobrecusto de máis de 400 millóns de euros. E seguimos, podemos seguir coa presidenta na sombra e das sombras, con 7.291 maiores falecidos ás súas costas, e con eses protocolos da vergonza onde solamente se atendían aqueles que pedían costearse un seguro médico privado. E o resto, como dixo a presidenta Ayuso, total, iban a morir igual. E vamos co presidente da mala xestión da Dana de Valencia, o señor Mazón, con 228 víctimas dunha das peores xestións dunha catástrofe. Continuamos con Xosé María Aznar, con 11M, con 193 víctimas por unha manipulación da traxedia. Oye, que os gobernantes PP non solamente atacan as arcas do Estado, senón que tamén as vidas dos cidadás. En definitiva, se pensan que este goberno, que indiscriminadamente sube o salario mínimo interprofesional, que sube as pensións, que toma medidas contra a corrupción, ten que mudar, xa saben, presenten unha alternativa de goberno. E a continuación, unha moción de censura. Pero non teñen nin proxecto de país, nin apoio da Cámara Alta para poder chegar ao goberno. Esta moción é un claro exemplo. 5 puntos e cantas propostas. Cantas propostas para loitar contra a corrupción. Pero, bueno, estou seguro que o goberno está traballando indiscriminadamente para acabar ca corrupción. Moitas gracias. Gracias, Benegá. Ben, esta moción sobre a corrupción é cando menos interesante. E, dende logo, máis indicado para que a presente o Partido Popular, pois os profesionais e expertos hai que escoitalos con atención. E, dende logo, en corrupción ao PP non lle gana ninguén. Pois o PP de España probablemente sexa o partido máis corrupto de toda a Europa occidental. E isto non é unha exageración, se non miremos os datos. O PP acumula máis de 30 casos de corrupción entre o ano 1999 e 2025. Moitos deles con condenas firmes, como o caso Gürtel, con sentencia do Supremo no 2020, o caso Bárcenas, confirmando a financiamento ilegal do Partido Popular, caso Púnica, Lezo, Kitchen, Taula, e un longo, etc. É o único partido español condenado como beneficiario directo da corrupción, sentencia Gürtel 2018, e teñen a máis de 130 cargos do Partido Popular afectados por casos de corrupción. Con este brillante currículo sobre corrupción, pois que mellor que vostedes para falar dela. E seguindo a lógica do Partido Popular, cando se contrate xente para as brigadas de loita contra os incendios, o que teñen que facer é contratar a pirómanos e xente condenada por incendios provocados, porque son os que máis entenden de lume. Esta moción é iso, que pirómanos se poñan a falar de protección contra incendios. Pero polo menos que houbera algo de honestidade nesta moción, que non a hai. Lanzan toda unha serie de argumentos que son medias verdades ou mentiras, como que o fiscal xeral está encausado por corrupción, está encausado por revelación de secretos, que sendo grave non é o mismo. Despois meten ao BNG no medio da moción, dicindo que si falamos de Laufer, como se iso fora algo malo. Periódicos internacionais de prestixio e conservadores, como o de Financial Times ou The Guardian, teñen publicado artigos e reportaxes sobre o Laufer en España. Pero había que meter ao BNG no medio como fose. E como por corrupción non nos poden meter, tuveron que facer ese malabar. Pero é que vostedes a corrupción e o Estado de Dereito dalles absolutamente igual. Porque se realmente lle importase a corrupción,
primeiro limpiarían a súa casa antes de falar dos demais. Por exemplo, acusan ao entorno da familia do presidente Sánchez de beneficiarse da súa condición para obter réditos. E iso está moi mal e deberían dimitir todos. Entón, que facemos cos 5 millóns de euros concedidos a dedo pola xunta presidida por Feijóo a súa irmán? Con iso que facemos? Por non falar do mozo da presidenta de Madrid ou da alcaldesa de Marbella, só por citar algún dos moitos casos dese estilo que ten o PP. Moitas veces vostedes din que eses casos son de antes, e que agora é outro momento, e que ante a sospeita de corrupción ten que haber dimisións e apartar dos seus cargos a xente implicada. É así, non? O sea, quen este implicado nun caso de corrupción hai que dimitilo e apartalo. Iso que defenden vostedes. Entendo, polo seu silencio entendo que sí. Pois unha vez máis niso tamén son uns hipócritas e uns cínicos. Saben quen é Ana Millán Arroyo? A alcaldesa seguro que a coñece. A día de hoxe é a número 3 do Partido Popular de Madrid e vicepresidenta do Parlamento de Madrid. Pois está sendo investigada por prevaricación, cohecho, tráfico de influencias e fraude contra a administración pública. Toda unha xoia. O PP pediu a súa acto a súa dimisión? Non a pediu. É máis, todo o contrario. Feijóo elixiuna para formar parte do comité que organiza o Congreso do Partido Popular deste xullo. Supoño que a elixen pola súa experiencia na corrupción. Este é o seu cinismo. Pero para verse realmente o que pretenden na súa moción é ir contra a corrupción, solicitamos unha emenda na comisión no primeiro punto, onde di amosar o rexeitamento expreso á corrupción no seo do PSOE. Con isto estamos de acordo. Pero pedimos engadir tamén o rexeitamento á corrupción instalada no seo do Partido Popular. Pois non a aceptaron. Por tanto, vostedes están en desacordo coa corrupción do PSOE, pero están a favor da corrupción do Partido Popular. Dende o BNG témolo claro, o réximo do 78 é claramente corrupto, pois as estruturas actuais do Estado son herdeiras do franquismo, un réxime criminal e absolutamente corrupto, e tanto o Partido Popular como o PSOE beneficianse deste réxime. No BNG temos a legitimidade que en 40 anos de historia non ter ni un só caso de corrupción, e con esa legitimidade exiximos ao PSOE medidas claras e contundentes contra a corrupción. Agora ben, non se confundan, o que non imos a permitir é a chegada do PP, os maiores corruptos de Europa, xunto cos fascistas de Vox ao poder. Por certo, Vox, ese partido que o PP pacta en todas partes con él, un partido que está contra o colectivo LGTB, supoño que nas próximas mocións condenarán a ese partido. Remato xa. En definitiva, a vostedes non lle importa a corrupción o máis mínimo. O que queren é chegar ao poder a calquera prezo e se para iso teñen que polarizar, mentir e utilizar as institucións fano. Pois con nós non conten. Dende o BNG buscamos unha regeneración democrática de todas as institucións e para iso fai falta unha reforma profunda do réxime do 78, comezando por unha monarquía absolutamente corrupta e seguindo polas demais institucións. Gracias. Partido Popular. Ben, me fai gracia non dice que teñen casos de corrupción porque non tocan poder. Así leva 22 anos na posición Ana Pontón e o que lle queda. Pero bueno, a verdad que teñen un papelón genial. Veron a cara do señor Alejandro que quedou alucinado. O sea, o que dicían e o que din agora. Saca 11M, ten que sacar a Dana. O que tema balóns fora. Vos decía, e o seu presidente chegou ao goberno, que con perdir non bastaba, que había que marchar para casa e convocar eleccións. Decían iso. E agora dicen todo o contrario. Mire, falemos claro. A xente está farta de contos e de fume. O PSOE, ese que cabe por aí dando leccións de moral, e de ética, e de feminismo, e de democracia, resulta que ten a súa casa feita un auténtico vertedoiro político e moral. Pero claro, aquí en Mos, caladiños, sen decir esta boca miña, porque para o PSOE de Mos o parecer o importante é non molestar o jefe, nin dignidade, nin decencia. Temos unha muller do presidente investigada por corrupción e que fai Pedro Sánchez. Ataca aos suíces, sinlan as jornalistas, intentando convencernos de que todo unha conspiración e se marcha 5 días a reflexionar reíndose dos españois. Mentras tanto, o irmán enchufado nun posto a dedo nunha deputación que nin sequera sabe onde está o despacho onde traballaba todos os días. E que isto non sexa corrupción é unha burla ao sentido común, unha burla a todos os españois que traballan todos os días, que pagan impostos e que cumpren co seu deber. E o peor de todo é que están a rir de nós na nosa
echamos a cara, porque escoitar a Santos Cerdán ou Ábalos na hemeroteca falando de feminismo, cando sabemos que se dedicaban, cando sabemos que usaban os cartos públicos para vicios sexuais e todo tipo de festas, é unha falta de respeto monumental. Vostedes que se chaman Partido Feminista. Un insulto á inteligencia dos cidadáns e, sobre todo, ás mulleres deste país. Isto é verdadeiro machismo institucional disfrazado de progresismo de escaparate. E aquí, no Concello de Mos, o PSOE non di nada. Calan, obedecen, fían fino para non molestar a dirección. Iso sí, o que non entenden por responsabilidade institucional e por compromiso ético. E o BNG máis do mesmo. O señor Gustavo, moi listo para darlle volta a todo, distraer o debate, para poñer o foco onde el lle interesa, pero non onde está o problema real ahora mismo. Claro, non lle interesa falar do tufo do PSOE porque saben que sin eles non tocan poder. Para seguir mandando todo vale, pero non, señor, non todo vale, hai límites. Non nos veñan agora co conto do que o PP tamén, que iso xa sabemos, xa se pagou e se condeou. Pero non estamos a falar diso, hoxe falamos do presente, de que temos un presidente rodeado de escándalos, que fai o ridículo dentro e fora de España, que a presa internacional, esa que dice vostede, de New York Times, demais, de Guardian, xa lle chama Mr. Teflón, porque todo lle resbala, porque ninguén dimite, ninguén asume nada. E vos aquí facendo disto unha broma, mirando para outro lado, facendo como se isto non vai convosco e vai, pero moito. A cidadanía está experta, xa non se traga discursos valeiros nin retrancas intelixentes para tapar a vergoña. A xente quere respostas, quere responsabilidades, sobre todo quere políticos coa decencia suficiente para dicir que isto está mal. Digan que isto está mal e pidan a dimisión do presidente do goberno. Así que se non tedes o valor de condear isto, se preferides seguir mirando para outro lado por intereses de partido, polo menos tede a decencia de non tomar isto a broma, porque isto non é unha guerra política, isto é unha cuestión de principios, ou se está cas persoas ou contra as que as traizoan. Se Pedro Sánchez afunde, ala el, pero vostedes non estén suxeitándolo porque se van a fundir con el tamén. E cando el caia, caeredes con el, porque neste país tarde ou temprano a verdade sempre sae, e aquí Mos non nos imos calar. Como se dicimos sempre, vos nunca poñen a camiseta de Mos. Neste caso, se levan a camiseta da corrupción. Moitas gracias. Gracias, Alejandro. Tengo o discurso escrito, pero nos acabamos de dicir que isto é algo malo, xa? Non sei, debería modificar a medida que os grupos van intervindo. Quería responderlle ao grupo, ao voceiro do BNG, porque preguntáballe que farían eles. Gustavo, mira, teño aquí unha noticia. Cando Feijóo pedía ser prudentes porque unha imputación non é unha condena. El líder del PP ha defendido en ocasiones de decenas que una investigación judicial no obliga a un cargo público a cesar. Gustavo, xa sabes o que fan os señores do Partido Popular. Bueno, sigo. Nos seguimos na nosa foi de ruta de seguirlles pedindo ao Partido Popular que se poña do lado de aportar. En este caso, propostas para acabar coa corrupción. Xa que para o Partido Socialista non é unha acción convocar eleccións, claro que non. Simple e sencillamente porque a legislatura non rematou. Nin hai quen de presentar unha moción de censura. Unha moción de censura e temos a obriga de seguir ca nosa folla de ruta en materia de emprego, conseguindo cifras récord en afiliados á Seguridade Social, repartindo a riqueza, facendo que os que máis teñen paguen máis, defendendo a soberanía española internacionalmente, a que lle tiña que dar vergonza ao Partido Popular os continuos ataques que está sufrindo de maneira internacional. E despois falan da muller e do irmán de Pedro Sánchez na súa moción. Tínese que querer a cara de vergonza, Acórdanse da Operación Pulpo? Esa operación que foi un ataque injusto o que era o secretario xeral dos socialistas do PSOE do PSOE de Galicia. A operación do PP que Feijóo e Rueda tumbaron o secretario xeral a Ramón Gómez Besteiro. 12 anos de procedimento, un acoso político que demostrou que non había nada. Pero máis de debilitar, fortaleceu o noso secretario xeral, o noso actual secretario xeral que volveu á primeira línea política. Limpo! E a volver á primeira línea defendendo os intereses dos galegos e das galegas, aínda que intentaron tumbar e liquidar
políticamente con mentiras. Nunca houbo nada en esa operación. Solamente mentiras do Partido Popular do PP de Galicia. Por tanto, o que o PP e Feijóo tiñan que facer é pedir disculpas polo sufrimento que provocaron a propósito, polo seu uso partidista das institucións. Remate. Polos milleiros de euros malgastados nun proceso completamente injustificado. Gracias. Gustavo, ten a palabra. Ben, supoño que este pleno, estes cortes do pleno, se podrán poñer nas facultades de Ciencia Política para definir a hipocrisía e o cinismo do Partido Popular. Vou a contestar a varias das cuestións que dixo o voceiro. Que o BNG en 40 anos non tuvo casos de corrupción porque nunca tocamos poder. Eu sei que vostedes non miran máis al lado que o Partido Popular, pero o BNG estuvo no goberno da Xunta durante 4 anos, gobernou varias deputacións durante varios anos, sigue gobernando deputacións, gobernou dúcias e dúcias de concellos neste país e non hai ni un solo caso de corrupción en 40 anos do BNG. É unha realidade. E vostedes se tratan de enfagar. Eu quero darlle as gracias porque me recoñece que son moi listos para dar voltas, pero que hai que escuitar o que dixen neste pleno. E nós condenamos a corrupción veña de onde veña. Vostedes non poden decir o mismo. Vostedes non poden decir o mismo. Porque vostede reprochalle ao Partido Socialista que cos casos de corrupción actuais nunca dixeron nada. E vostedes están dicindo algo dos casos de corrupción do Partido Popular? Os de antes xa non vou a dicir nada. E os de ahora están dicindo algo? Están dicindo algo? Non, ningún de vostedes é capaz de levantar a cabeza ni mirarme a cara cando fago estas preguntas. Hoxe falamos do que falamos, dixo vostede. Ben, eu puxenlle un caso moi claro. Cando alguén está imputado por corrupción, ten que dimitir e deixar a súa acta, sí ou non. Non se atreven a contestar, porque saben a resposta, que iso vostedes pídeno para os de enfrente, pero para os seus non. Non comentou nada da número 3 de Madrid. Por que non comenta nada dese caso? Está actualmente imputada. 4 delitos de corrupción. Póñena a organizar o seu congreso. Ni siquiera apartan. E que a poñen nun escaparate. Iso non o condenan. Non o condenan. O silencio. E dice que por cuestións de principios que debemos de pelexar todos contra a corrupción, que isto vai máis alá dos partidos, por que non aceptaron a emenda que lle propuxemos? Propuxémoslle unha emenda. Condenamos os casos de corrupción no Partido Socialista. Sí, totalmente de acordo. E tamén condenamos os do Partido Popular. Vostedes na comisión dixeron que non aceptaban esa emenda. Volvo a propoñerlle aquí. Se realmente vostedes queren ser adalices contra a corrupción, empecen aplicando medidas na súa casa. Vostedes dicen ao Partido Socialista que mira para outro lado, e vostedes cos seus casos pa onde miran. Dentro de 3 meses teñen un xuicio por corrupción. E lle acabo de citar xente que está imputada por corrupción. E non só non lle piden a dimisión, senón que as poñen a organizar o seu congreso de xullo. Remate. Ten a palabra o voceiro do Partido Popular. Me encanta como lle gusta desviar a atención, pero non vou entrar ao trapo do que está a propoñer, cando posiblemente, como sempre, toca do oído, entonces non está ni siquiera o día do que, pero para o debate sírvelle para desviar a atención e de forma arrojadiza. Faime gracia a súa perspicacia, Alejandro, co criterio o discurso preparado, que usted non o ten nin interiorizado, que non sabía nin se cría o que estaba lendo. Estaba dando vergonza, ganas de vomitar o que estaba dando aquí, ganas de vomitar, que é unha vergonza. Mire, ustedes están sacando os casos do PP. Temos un presidente en activo con todo o seu circo máis íntimo investigado, a súa muller, o seu irmán, e que non lle dá vergonza o que se do irmán do presidente. Creen que iso é mentira? Non é probable. Chegar a un xuicio de non saber onde estaba a súa oficina, non lle dá vergonza iso. Da vergonza dalle ter que vir aquí facer o papelón que está facendo hoxe, que está dando vergonza. Iso é normal. Normal, así están, nesa descomposición que ten o Partido Nacional, é o mismo que ten ustedes aquí en Mos, pero non se dá conta.
Mire, o PSOE non asume nada, non dimite ninguén, non colabora ca xustiza. E, por cima, os seus socios do BNG o apoian. Están aí, claro, porque é normal, se vostedes se caen, a ver con que vai a gobernar día de mañán. E tú máis. Iso non funciona cando hai encima da mesa este trama tan escandalosa de corrupción e que ten a democracia secuestrada. Así que non veñan a dar leccións nin intenten cambiar de tema. O que se está en cuestión é que o PSOE e BNG condenan sí ou non a corrupción do entorno de Pedro Sánchez. O Partido Socialista de Mos xa non é unha forza política, ou se son peleles de Pedro Sánchez. Sodes o sanchismo, comparsas dun sistema corrupto, incapaces de levantar a voz e criticar e pedir dimisións. Non sodes a solución, sodes parte do problema. E o portavoz do BNG Gustavo, ao final, o que fai o seu partido é que cada euro roubado tamén é responsabilidade súa, que cada mordida pagada con dinheiro público leva o seu silencio como cómplice, que cada contrato fraudulento, cada amaño e cada trama sostense porque vostedes obteñen a Pedro Sánchez no goberno de España. Porque cando un apoia e sustenta e vota a favor dun goberno que está corrompido, forma parte desa corrupción. O Partido Popular de Mos non vai a estar apoiando e sustentando a este personaje e por eso pedimos o voto favorable da nosa moción. Pero unha última reflexión antes de terminar. E creo que con toda esa demagoxia que utilizaron e verán agora con mocións en dereitos das persoas, pasaron de ser a coalición del hermana... Si os demais non temos máis tempo... Hermana, yo si te creo si vienes aquí tienes a Ariadna, que está recién, que está muy bien. Remate. Y la colombiana nueva, no sé, Carlota se enrolla que te cagas. Remate. Si no, la que tú quieres, o las dos, y a tomar por... Muchas gracias, alcalde. Remate, moitas gracias. Mire, señor Gustavo, vostede estuvo nas súas intervencións que eu lle escoito sempre con máximo respeto e en silencio, tachándome de cobarde porque non lle contesto as súas preguntas. Eu respeto sempre o seu turno, pero vostede debe ser o que quere coller ese vídeo donde pareza que a alcaldesa non ten valor a contestarlle. Eu estou perpleja do que levo escoitado hoxe aquí. Perpleja por parte do Partido Socialista non tanto, porque os coñezo bastante e me imaginaba un discurso como o que traían, pero pensei que vostede estaría con unha altura de miras maior da que ten. O que está pasando en este momento en España é insostible. Isto non se tapa falando do que todo o que vostede dixo aquí. Isto non se tapa falando de que se hai unha número 3 de Madrid que está imputada. Isto non se tapa falando de que se o Partido Popular que Feijóo que adjudicou a dedo 5 millóns de euros. Sabe unha cousa? Non me interrumpa. Non me interrumpa porque eu non lle interrumpín. Isto é moito máis serio que todo eso. Isto é unha vergüenza. Isto é algo insólito o que está pasando no país. É insólito. Sí, señora Rodríguez, sí. É insólito o que está pasando no país. E o que me pasma é que vostedes fan unha parte do discurso entonando así un pouquiño do mea culpa, pero porque algo hai que decir. Pero en realidad vostedes están reindo. En realidad vostedes creen que o que está pasando é como para decirnos que van a seguir coa súa folla de ruta. Os españoles os van a poñer fora do goberno inda que vostedes non queiran. Canto vai a sostener Sánchez este goberno? Canto tempo máis? Cada mañán nos despertamos con unha noticia diferente, cada día máis dura. Pero en algún momento isto se termina e os españoles vamos a votar de novo e vostedes se van a ir para a calle, pero por moito tempo, e algún se irá para a cárcel. Efectivamente que sí. En algún momento o noso país, a nosa democracia, tivo un presidente do goberno que tiña investigada a súa muller, que teña investigado o seu irmán, que teña investigado o ministro que era número 2, o ministro que fixo o discurso da moción de censura para votar a Rajoy, que teña o seu jefe de gabinete do ministro na situación que está, que haya unhas escoitas como as hai sobre as prostitutas. En algún momento hai un secretario xeral de organización que este hoxe declarando no Supremo por corrupción e todos os que dixen antes por corrupción e o fiscal non está investigado por corrupción? No, efectivamente que no, pero está por algo moito máis serio porque é o fiscal general do Estado, que é por trasladar información, que eso non o pode facer. En algún punto vai a parar isto, Bolaños investigado, pero vai a ser chamado a declarar, puntualizo. Veremos como acaba a cuestión. Pero é que algún se imaginou a onde estamos chegando e a onde chegaremos. Pero vostedes como teñen rostro de vir aquí a intentar falar dunha fotografía do presidente de hai 40 anos cando estaba co narcotraficante, como veñen aquí a falar da corrupción da Xunta, que temos 5 maiorías absolutas. Pero os galegos que son tontos.
Vostedes, efectivamente, casi non tocaron goberno. O meu compañeiro dixo que non tocaran nunca, no, casi nunca, porque estiveron 4 anos na Xunta e os galegos lle dixeron arrancando a la puta calle, perdonando a expresión. Efectivamente. E vostedes non van a tocar nunca goberno porque xa se lle ve o que dan de sí. Hoxe era un día para que todos xuntos queren falar do que pasou co Partido Popular hai 8 anos, hai 16 anos. Sí, me parece moi ben que fagan o seu discurso e no medio do seu discurso pois tamén falen de casos que houve do Partido Popular. Eu o entendo. Pero o que está pasando hoxe en España non é para que vostedes nos contesten o que nos están contestando. O señor Besteiro, vostedes mesmos o machacaron, pero que están falando de Rueda e de Feijóo. Pero que terán que ver Rueda e Feijóo se se encargaron primeiro os suíces, pero tamén o Partido Socialista, que non lle interesaba Besteiro en ese momento, e agora resulta que Rueda e Feijóo, e o que nos faltaba, manteña silencio. Manteña silencio. Manteña silencio, yo digo por segunda vez, ou se non se vai do pleno, porque eu escoitei aquí a cantidad de barbaridades que vostedes dixeron con todo o respeto. Se a terceira vez teño que chamarlle orden, abandona a sala. Está moi claro. Mire, e teñen que irse hasta o Álvaro Cunqueiro. Eu non tiña pensado intervir en isto, pero que de verdad é que é increíble que ante o que está pasando en España, ante a corrupción do Partido Socialista, ante a corrupción que acorrala o presidente do goberno, ante a situación que cada día é máis grave, a contestación que vostedes teñan é o Álvaro Cunqueiro. O Álvaro Cunqueiro que vostedes intentaron cando se construíu o maior hospital para Galicia e pioneiro en España, intentaron boicotealo. Vostedes, sí, o Partido Socialista, sí, que querían levar autobuses de Mos, de Gondomar, de Porriño, de todas partes, a esa gran manifestación, donde decían que era un roubo ese hospital. E que lle pregunten agora á población si hai algo que aplauden ese gran hospital que acaba de cumplir 10 anos. E vergoña debería darlle o que vostedes fixeron, o Partido Socialista, o que fixo no momento de poñer o hospital en marcha, que aproveito para darlle as gracias. Primeiro, a Fraga, que foi o que o diseñou. Segundo, Alberto Núñez Feijóo, que foi o que tuvo a valentía de poñelo en marcha, porque o seu presidente Touriño non fixo absolutamente nada. E terceiro, e o máis importante, a todos os sanitarios, a todos os equipos médicos, a todas as persoas que traballaron en ese hospital desde o minuto 1 e que traballaron decentemente para que os que estaban manipulando, botando papel higiénico, rollos enteiros no baño e sacándolle fotos a unhas ratas colocadas, ao final, fose todo desmantelado e desmentido pola realidad. A realidad que todos os veciños desde a Cañiza hasta Creciente, hasta Guarda, hasta Rosal, hasta Redondela, hasta Vigo, hasta todas partes están orgullosos dese hospital, que non imaginaba eu que tuveran que acudir ao Hospital Álvaro Cunqueiro para defender a corrupción de Sánchez e que teñan que recurrir aos falecidos de Madrid do COVID para defender a corrupción de Sánchez e que teñan que recurrir a Besteiro para defender a corrupción de Sánchez. Isto é algo que non merece a pena continuar falando, porque os mosenses que nos están escoitando entenden que esta alcaldesa hoxe colla a palabra e diga condenemos a corrupción de Sánchez, condenemos a situación do Partido Socialista e pidamos eleccións. É normal que eu tome a palabra e diga eso, e é normal que lles diga a todos os que están aquí sentados que é indecente que vostedes non apoyen isto e que non é comparable con nada do que haya pasado na historia da democracia do noso país. Pero non se preocupen, que todo vai a chegar ao seu fin, vai a chegar. A pena que dá é como queda o país, como quedamos tocados a todos os niveis, por suposto, a todos os niveis, pero isto ten que terminar en algún momento e terminará, e vostedes efectivamente se irán para a oposición e por moitísimo tempo, eso non teñan ningunha duda. Procedemos á votación, votos en contra. A emenda que presentamos... Rexeitada. Votos en contra da moción. Partido Socialista, Beatriz. Partido Socialista, BNG, votos a favor. Queda aprobada por maioría. Partido Popular. Cedemos á seguinte moción que do Partido Socialista pasou por Comisión Informativa. Dictaminada favorablemente na Comisión Informativa de Política Social do pasado mércores. Gracias. Ten a palabra o Partido Socialista. Moi ben. Nada, en esta moción os socialistas queremos facer fincapé na gran problemática que está sendo o aumento do odio ao colectivo LGTBI e recordar que este tipo de discursos teñen efectos tan graves como pode ser malleiras, bullying nos centros escolares ou, no peor dos casos, incluso pode provocar o falecemento das víctimas.
Por iso creemos que segue sendo necesario traer este tipo de mocións á corporación e que os partidos políticos que representamos a veciñanza reafirmemos o noso compromiso para erradicar eses discursos de odio e os partidos que o promoven e seguir dándolle alas e, o peor, poder institucional. Vou a pasar a ler a moción. España é un país referente en políticas igualitarias e na defensa dos dereitos do colectivo LGTBI. Leis como a do matrimonio igualitario, Lei 13/2005, a Lei Integral para a Igualdade de Trato e Non Discriminación, Lei 15/2022, a Lei para a Igualdade Real e Efectiva das Persoas Trans e para a Garantía dos Dereitos das Persoas LGTBI, Lei 4/2023. Ou as normativas autonómicas LGTBI, consolidan avances significativos. En Galicia, a Lei LGTBI de 2014, impulsada polo PSDG, foi un importante paso, pero a súa aplicación segue sendo insuficiente, con recursos limitados e unha falta de estruturas específicas para a diversidade no organigrama da Xunta de Galicia. A pesar destes avances, os retos persisten. Segundo o informe sobre a evolución dos dereitos de odio en España, dos delitos, de odio en España 2023, do Ministerio de Interior, rexistráronse 2.268 delitos e incidentes de odio en España, un 21% máis que no 2022. Sendo os relacionados con orientación sexual e identidade de xénero máis do 23%. Ademais, as enquisas revelan que as vítimas a miúdo reciben unha atención insuficiente por parte das institucións, o que subliña a necesidade de mellorar a formación e os protocolos de actuación. A irrupción dos discursos de odio alimentados pola ultradereita ameaza os dereitos conquistados. As administracións locais teñen un papel clave en esta loita, promovendo a educación, a sensibilización e o apoio ás vítimas. No 2025, reafirmamos o dereito de todas as persoas a vivir libres de discriminación e violencia por mor da súa orientación sexual ou identidade de xénero. É preciso redobrar esforzos, erradicar os delitos de odio e construir unha sociedade máis xusta e inclusiva. Por todo exposto, entendendo esta como unha solución, o PSDG-PSOE de Mos presenta ao Pleno deste Concello a seguinte proposta de resolución. Primeiro, reforzar os servizos de atención para as vítimas de LGTBI-fobia, garantindo unha resposta rápida e adecuada ás súas necesidades. Establecer ou fortalecer redes de colaboración con asociacións LGTBI, recoñecendo o seu papel esencial na atención ás vítimas e na promoción de igualdade. Deseñar e impulsar campañas municipais de sensibilización contra a LGTBI-fobia dirixidas especialmente á mocidade para promover o respeto e a diversidade de previr dos discursos de odio. Promover a formación específica da Policía Local e do personal municipal en materia de prevención, identificación e atención a vítimas de delitos de odio por orientación sexual ou identidade de xénero. Incorporar materias educativas e informes sobre diversidade de LGTBI nas bibliotecas municipais e nos centros educativos, fomentando a coeducación e o respeto pola diversidade. Apoiar iniciativas culturais, deportivas e sociais como festivais de cine ou eventos inclusivos que visibilicen
e provocan os dereitos do colectivo LGTBI. E está na Xunta de Galicia a dotar de maiores recursos económicos e humanos a aplicación de LGTBI, da lei da LGTBI de Galicia, garantindo o seu pleno desenvolvemento, e elaborar estudos anuais sobre o impacto dos discursos de odio do colectivo LGTBI para deseñar políticas preventivas baseadas en eses datos. Pasouse de tempo xa un montón. Bueno, perdón, gracias. BNG. Bo día a todos e todas. En primeiro lugar, desculparme porque por motivos laborais non puden chegar a tempo no inicio do pleno e desculparme especialmente con Alba por non poder estar para escoitar o discurso que traía. É un orgullo, o sea, o Día do Orgullo foi antes donte, mas sempre temos que recordar, conmemorar o Día do Orgullo, reivindicar a igualdade e a posición social das persoas LGTB na sociedade. Hoxe no Pleno Municipal vai debatir dúas mocións en conmemoración do Día do Orgullo LGTB. Sen dúbida, tanto esta moción como a do noso grupo, que despois se vai analizar, busca en esencia o avance real na normalización e a igualdade das persoas LGTB na sociedade. En ambas se sinala que, a pesar dos avances destes últimos anos, son necesarias moitas máis políticas dende as institucións que garantan a igualdade e persigan os ataques LGTBI-fóbicos, destacando a educación como un medio necesario para poder acadar a igualdade. É certo que nos últimos anos se visibiliza máis as persoas LGTB na sociedade, nas aulas, pero isto non se fixo dun día para outro e as persoas LGTB existiron sempre. Que se visibilice non significa que se acadara igualdade. A falta de coñecemento no colectivo e os discursos da ultradereita fan que cada vez, así o din as estadísticas, existan máis delitos de odio que os delitos de odio de carácter LGTBI-fóbico tamén, que se explica na nosa moción, sexan os segundos máis denunciados a pesar da importantísima taxa de infradenuncia. As medidas solicitadas na moción presentada polos nosos compañeros e compañeras do PSOE son medidas moi necesarias e por iso imos votar a favor, mas quero deixar claro que tamén o voso partido ten o goberno do Estado español e tedes a oportunidade de levar a cabo importantes reformas e dotar as institucións para conseguir avances reais en materia de dereitos LGTBI. Polo que as peticións lóxicas do voso grupo municipal ao Goberno de Mos e a Xunta son completamente necesarias, pero tamén o son o compromiso de solicitar ao Goberno do Estado español os avances reais nesta materia, así como dotación. Por iso, repito, que este grupo vai a votar a favor da moción. Moitas gracias, Sara. Ten a palabra Leo. Ben, tiña preparado a primeira intervención, pero é verdad que non a vou a ler, porque a vostedes o que lle fastidia é que nós realmente facemos isto porque queremos e porque nos gusta. O sea, o facemos de corazón. Todo o que facemos dende Mos relacionado co colectivo LGTBI, facémoslo non cara a galería, facémoslo porque creemos en eso, porque están nos nosos valores, independientemente dentro de cada un de que partido estea. E parece que lles fastidia. Parece que cada cousa nova que dicimos, e ahora fan isto, e ahora se lle ocorreu isto. E parece que é un fastidio que o Partido Popular, que a alcaldesa Nidia Arévalo, que os concelleiros, con o concelleiro Leo Costa, se lle ocurran cousas que teñan presente, que realmente o fagan porque o sinten. E porque sinten a dor que poden ter todas as persoas de non poder expresarse libremente como son. E como nós o facemos de corazón, lles doe. Porque estamos acaparando unha parte que queren que súa, pero non é súa. Que nós, que a sociedade mude, e que xamos deste xeito é o que a vostedes non lle gusta. E a prova diso que tuveron que coller no partido unha moción tipo e presentala cando, por exemplo, no punto 1 piden reforzar a atención ás vítimas de LGTBI-fobia. Que piden concretamente? Saben o que se fai? É que non sei que piden. Saben o que se fai dende o CIN ou de servicios sociais para este colectivo? Non o saben. Collen, check, presentan unha. Fortalecer as redes de colaboración coas seccións LGTBI. Saben que le están colaborando co Concello de Mos? Saben que le están indo ao instituto? Non, o poñen aquí por o que lle pasan. É como cando dicen nas bibliotecas municipais, hai unha, claro, isto é unha moción tipo, meten bibliotecas municipais. A ver, Alejandro, se realmente queren creen nisto, denlle unha volta e expresen de outra maneira, porque o máis chamativo, me o quitou da boca Sara, é que nos poden pedir a Mos, dentro de nosas competencias, que son limitadas e facemos o que podemos, piden a Xunta de Galicia, que ten competencias na materia, estamos agradecidos por as últimas subvencións que nos deixaron vincular con plan corresponsables tamén, pero
non lle piden ao goberno do Estado. O sea, a ver, é que é increíble, o sea, a veces é que non teñen convicción, isto van a presentar, chegoulle, veña a presentar isto que é o Día do Orgullo LGTBI, e iso para min, sinceramente, é unha vergonza. Nos vamos a votar a favor, xa o dixemos, porque realmente estamos convencidos de que non podemos ser un atranco neste sentido, e aínda, habendo incoherencias ou cousas que xa se están a facer, que dos 6 ou 7 puntos, creo que case todos, menos o material nas bibliotecas, que vamos a tomarlle a palabra e promover a formación que se saben que empeza en setembro, vamos a votar a favor. Moitísimas gracias. Gracias, Alejandro. Nada, Leo, alégrome moito de que estés tan... O sea, que sí, que non recoñecemos que estás traballando, pero estar en un partido político en outro para defender as políticas que se toman non só a nivel local, sino a nivel autonómico, Estado e demais, nun partido político importa moito, Leo. Invítote a que, se queres realmente defender os dereitos das persoas LGTBI, pois igual non estás no lugar adecuado. Bueno, recordar que Mos, pois, colócase a bandeira LGTBI gracias a que unha organización juvenil, que é Xuventudes Socialistas de Mos, solicitou por esa bandeira. Foi o secretario xeral desa organización o Concello a solicitar esa bandeira e recibiu unha resposta moi bonita, que se tiña que pôr a bandeira de LGTBI, tamén tiña que pôr a bandeira dos nenos Xesús ou a bandeira do home. Xa me dirán que querían esas concelleiras colgar no balcón do Concello. Bueno, recordo o Partido Popular que o que se fai nos parlamentos afectan directamente as persoas LGTBI. Parece-nos genial o que dicen que estén comprometidos co colectivo. Estamos falando das persoas trans. A realidade é que a día de hoxe teñen a lei trans recurrida polo Constitucional. A teñen vostede, o Partido Popular, Leo, no que está vostede. Isto é unha falta de coherencia total. Na Comunidade de Madrid fixéronse o primer retroceso en materia de LGTBI trans da historia da democracia. E sabes por qué, Leo? Sábelo, non? Abrindo as portas a que se poidan levar a cabo terapias de conversión. Unha barbaridade, Leo? Devolvendo criterios patologizantes médicos, eliminando do ámbito educativo as políticas de inclusión e diversidade. E sabe o peor? Que o fixeron sin a necesidade de Vox. O fixeron sós. Pero tamén pasa na Comunidade Valenciana, onde Mazón lle compra o relato a Vox e vai a modificar a lei trans, como en Baleares. Estamos vendo como se volven a secuestrar libros, bandeiras, prohíben películas, pintan bancos que estaban pintados con color arcoíris. Falando de bancos, aquí en Mos había un banco pintado con color arcoíris en San Eleuterio. Foi pintado ca bandeira de España e foi repintado ca bandeira LGTBI. Foi pintado. Menos mal que está o Partido Socialista. Gobernando, estamos loitando indiscriminadamente contra toda esa violencia e odio, sobre todo ahora as persoas trans. Por iso, fai uns días, o Partido Socialista levou ao Congreso, iso que, bueno, tanto BNG como PP, pois queren medidas, non pedimos medidas. Home, que se levas ao Congreso facer que as terapias de conversión sexan un delito en España, pois hai facer, creo. Antes desas prácticas estaban prohibidas nalgúnas comunidades, pero nos casos que se denunciaban, os que se condenaban, esas prácticas só era unha sanción administrativa. Eses cartos os recaudaban tanto as plataformas ultras... Gracias, Alejandro. Gustavo? Perdón. Sí, nada, simplemente que antes botaba en cara que se traía o discurso preparado, pero non me contestou a nada do que lle preguntei. Preguntei como querían reforzar os servicios, con que asociacións traballabas, e me fala de Madrid, da Comunidade de Madrid, non me fala de Mos. Eu estou falando de Mos e me sale con Madrid. Entonces, traendo un discurso preparado. Eu digo, falemos de Mos, centrémonos en Mos, nos estamos totalmente comprometidos co colectivo, e o que non pode pedirme a min que cambie de partido, sobre todo coa moción que tuvemos no momento anterior, cando realmente o que estamos aquí é para avanzar. Vostede dice que unha persona dun movimento juvenil reclamou colocar a bandeira, e moitos antes que esa persoa fixeron moitísimos avances e solicitudes, por eso o movimento vai avanzando. Entonces, bueno, simplemente
decirlle que cando se presenta a moción delle un pouco de forma, se quere podemos incluso pode acceder ao CIN e preguntar o que estamos a facer para polo menos ter un pouco de sentido e que non sea unha moción por presentar por cubrir o expediente no Día do Orgullo. Moitas gracias. Gracias. Alejandro. Vale. Respecto a nos o dito, pois levamos traballando en estas cousas como o Partido Popular presenta tamén mocións tipo, sí, non llevo a decir que non é unha moción tipo, pero en este eido sabe vostede, sabe a alcaldesa e os concelleiros que nos estamos bastante o pé do cañón sempre aí para que nos queiran. Desde o Partido Socialista nos gustaría contar co Partido Popular para avanzar en dereitos LGTBI, claro que sí. Pero que pasa? Que nunca sabemos o Partido Popular que nos vamos a encontrar. O Partido Popular que chega a xuño e o orgullo e di defender o colectivo. Ou o PP que dice recurrir a lei trans no Tribunal Constitucional. O PP que di defender os dereitos humanos, pero que fixo foi o maior retroceso en materia de LGTBI, recortando a lei como a fixo na Comunidade de Madrid ca presidenta Ayuso. De verdad creo que deberían aprender dos seus erros. Este ano cúmplese 20 anos do matrimonio igualitario. Acórdanse onde estaban naquele momento. Acórdanse, manifestándose nas rúas. É hora de que aprendan dos seus erros e se senten no lado correcto da historia, porque despois as súas decisións os obrigan a agachar a cabeza e a avergonzarse. E se non pregunte aos seus compañeiros ou as súas compañeiras homosexuais que se poden casar cas persoas que aman gracias ao Partido Socialista. Aínda que vostedes votasen en contra dos seus dereitos e as súas liberdades. E, por suposto, como fan con todos os avances, o recurrisen ante o Constitucional. Pedimos o seu voto favorable e moitas gracias. Gracias, Alejandro. Xa lle dixemos que tiña o voto favorable noso, pero creo que lle molesta precisamente non solamente o voto favorable, sino o noso pensamento, a nosa acción diaria, que aproveito aquí para darlle as gracias a todo o equipo do Centro de Información á Muller, o concelleiro que hai hoxe, a concelleira que estaba antes, que é Sara, e estamos tan contentos de todo o que se fai en Mos que nos disgusta bastante que vostedes estén precisamente molestos. O que lle gustaría sería que votásemos en contra desto, que non colocásemos a bandeira, que non fixésemos actividades en torno ao Día do Orgullo, e aí non nos vai encontrar. Vostede falou da lei trans. Estamos en contra desa lei trans, sí. Estamos en contra de que un home se cambie a muller para gañar unha oposición de bombeiro. Estamos en contra de que un home se cambie a muller para gañar unha competición deportiva. E estamos en contra de que un home se cambie a muller para compartir o mesmo espacio coa súa víctima sendo ele o agresor. De eso estamos en contra, efectivamente. Por eso a recurrimos e recurriremos todas as que sean necesarias. A ministra de Igualdad anunciou o outro día que iba a poñer en marcha en setembro a lei de trata. A lei de trata que hasta ahora non a puxeron en marcha porque vostedes efectivamente viven aguillotinados porque dependen dos independentistas, dependen dos asesinos, dependen de todas esas cantidades parlamentarias que todos os votos son necesarios para manter a corrupción no poder, efectivamente, e unha parte parlamentaria que Podemos non está de acordo co Partido Socialista, nin o Partido Socialista con Podemos. E, efectivamente, iso é o problema de haber demorado a lei de trata tan necesaria que o Partido Popular lle leva pedindo. E agora dice que a van a poñer en marcha en setembro. E resulta que, se esa lei a van a poñer en marcha, vamos a ver que lei presentan, pero que seguramente, saben unha cousa, esa lei a tiña que votar Ábalos. Que lles parece? Esa é a situación que vostedes teñen tan incómoda, tan agónica, que por eso trouxemos esa moción anteriormente e os vamos a fear todas as veces que sea necesario. Así que todo o que vostede ten aí escrito, non hai ni unha sola frase, ni unha sola palabra que lle vayamos a aceptar hacia nós.
porque levamos no goberno de Mos 4 maiorías absolutas traballando polo orgullo, traballando pola igualdade, traballando polas mulleres víctimas. Sí, sí, alto e claro, yo digo. Así que vostede acóllase a isto que lle está dicindo a alcaldesa, que non me vai a encontrar en ningún outro sitio, que sei que é o que lle gustaría, pero non me vai a encontrar. E agora, vamos a ver que pasa a partir de setembro coa lei de trata. Desde logo, contésteme agora cando poida, porque que lle parece porque estamos en contra da lei trans. Que lle parece o que lle acabo de decir das probas deportivas, das oposicións, dos espazos de agresor-víctima compartidos? Explíquemo. No, explíquemo despois, porque ahora rematamos o debate e vamos a votar. E despois ten máis oportunidades. Votos en contra? Abstencións? Votos a favor? Queda aprobada por unanimidade. Agora ten a palabra e seguimos falando do mesmo. A voceira creo que vai a ser Sara, non? Do BNG, para falar da moción tamén en defensa da igualdade e en contra da LGTBI-fobia. Foi a Comisión Informativa. Dictaminada tamén a Comisión Informativa de Política Social do pasado mércores. Vale, Sara, ten a palabra. Bo día, e seguiremos falando do mesmo moitos anos, espero, ata que non se normalice a situación das persoas LGTB. O día 28 de xuño conmemorouse internacionalmente o Día do Orgullo LGTB en lembranza da revolta de Stonewall acontecida en Nova York no ano 1969. Mais de medio século despois foron dándose múltiples conquistas en dereitos básicos para as persoas LGTB grazas a unha loita colectiva infatigable. A pesar dos avances, segue a haber moito camiño por percorrer para acabar coa discriminación e a violencia que padecen as persoas LGTB ao redor do mundo como tamén na propia Galiza. A LGTB-fobia existe aínda no noso país e conta con boa saúde en certos sectores, polo que se fai preciso continuar desenvolvendo ferramentas eficaces para o seu combate. Os delitos de odio de carácter LGTBI-fóbico son os segundos máis denunciados segundo o Ministerio de Interior, só superados polos de carácter racista e xenófobo. Segundo esta mesma fonte, o Estado español foron 522 delitos destas características durante o ano 2023, incrementándose a respecto do ano anterior. Mais é preciso sinalar que as agresións que nestas agresións existe unha importante taxa de infradenuncia, pois máis dun 80% das agresións sufridas, algunhas estadísticas as cifran no 90%, non chegan a denunciarse nunca, polo que as cifras coas que actualmente contamos non deixa de ser unha punta dun gran iceberg. Un informe elaborado no 2023 polo Foro de Identidades Sexuais do SEO do Consello da Cultura Galega advirte sobre a situación das persoas LGTB actualmente. Resulta preocupante os datos obtidos en varias áreas, sendo unha das máis graves no ámbito da educación, salientando que o 88% das entidades de colectivos LGTB galegos non considera os centros educativos do noso país sexan espacios seguros para as persoas LGTB. Non é o único estudo que alerta sobre a situación sobre os centros de ensino galegos, pois no pasado ano outro estudo volveu a poñer o foco sobre esta temática, recoñecendo que si ben a diversidade LGTB é unha realidade cada vez máis visible nas aulas, aínda son moitas as persoas que non poden expresarse libremente sobre a súa orientación sexual ou identidade de xénero por medo ás amenazas, ao trato diferencial ou ao acoso. As enquisas realizadas mostran un 81% do alumnado LGTB sufriu algunha agresión e o 69% do profesorado presenciou algunha vez agresións contra a poboación LGTB. O marco legislativo existente na Galicia é claramente insuficiente. Ademais, de que aínda non se está completamente desenvolvido a pesar de que superamos xa a década dende a aprobación da Lei pola Igualdade de Trato e Non Discriminación das Persoas LGTB. As decisións adoptadas por parte do Partido Popular na Xunta provocaron, por exemplo, que aínda non exista unha legislación específica que recolle os dereitos das persoas trans ou que non se teña desenvolvida en medidas concretas en materia educativa para fomentar a diversidade e combatir a LGTBI-fobia. Polo anteriormente exposto, este grupo presentamos a seguinte moción propoñendo os seguintes acordos. Ao Pleno Municipal reafirmar o seu compromiso con dereitos de todas as persoas independentemente da súa orientación
ou identidade de xénero e condena os discursos de odio espallados por movementos reaccionarios, polo que todas as forzas representadas no mesmo asumen o acordo de traballar activamente para evitar discriminación, non asumindo posicións LGTBI-fóbicas nin establecendo acordos, alianzas con forzas políticas e colectivos que os apoyen. Instar ao Goberno municipal a visibilizar este compromiso coa exhibición da bandeira, como xa se fixo, e promover políticas municipais que garantan a igualdade e a visibilidade do colectivo LGTB. Dirixirse á Xunta de Galicia e ao Goberno do Estado para reclamar a ampliación de dereitos e a aplicación de medidas efectivas contra o odio e a discriminación en todas as súas formas de violencia. Instar aos gobernos da Xunta de Galicia e do Estado a ampliar os dereitos recoñecidos na legislación actual e desenvolver e aplicar políticas activas contra o odio e a discriminación, con medidas claras para a protección dos colectivos que poidan ser víctimas destas violencias e con iniciativas para combater non só a LGTBI-fobia e a transfobia, senón tamén o machismo, racismo, xenofobia ou calquera outra medida de violencia. En base a isto, pedimos o voto favorable da moción. Gracias, Sara. Partido Socialista. É certo que di vostede, claro, pero é un pouco ruín, non cree? Non cree que é un pouco ruín decir que o problema que hai ca lei de LGTBI trans ataca as mulleres? Porque sí que é verdad, claro, que hai un problema. Hai un problema porque pódense facer moitas falcatruadas con esa lei, pero tamén hai que pensar nas persoas trans que queren realmente que haya unha lei que as ampare. Hai que traballar en ela. E o Partido Popular que fai? Que fai? Traballar en esa lei para LGTBI trans? No, como sempre, por pedras no camiño. E sobre mos, pois, bueno, decirlle e recordarlle que se hai un CIN en mos, e gracias a unha moción do Partido Socialista, sábeno moi ben, e non nos vai a dar leccións. A mí tamén me gustaría que me respondese a pregunta que lle fixen se en Eleuterio se repintou ese banco, que é algo significativo, pero bueno, ese banco que estaba pintado ca bandeira arcoíris, pintouse dun acto vandálico ca bandeira de España e foi repintado. Tamén me gustaría que me contestasen. Bueno, respecto á moción, decir que o Día do Orgullo e das concentracións solamente pedirlle ás veciñas e os veciños que participen en estas concentracións. Xa que non fai falta ser muller para loitar contra a igualdade. Non fai falta ser unha persona racializada para estar en contra do racismo. E, polo tanto, non fai falta ser lesbiana, gay ou trans para lucir con orgullo unha bandeira do arcoíris e loitar polos dereitos do colectivo. Porque non nos viramos que os dereitos do LGTBI son dereitos humanos. E xa que, por desgracia, temos a día de hoxe exemplos como está pasando en Hungría, co goberno ultra de Víctor Orbán e os seus socios de Vox en Europa, que intentaron impedir esas concentracións con ameazas legais contra activistas dos colectivos LGTBI. Pero, bueno, por fortuna, decenas de miles de personas se concentraron na Marcha do Orgullo en Budapest para desafiar esas ameazas legais. Isto é unha auténtica barbaridade, é un ataque non solamente ao colectivo, sino tamén aos dereitos humanos. Gracias. Gracias, Partido Popular. Ben, hasta onde me consta, por empezar polo final, ese banco que vostede comenta se volveu a pintar e se volveu a sufrir un acto de vandalismo, nadie nos lo informou. Houve outro nas Angustias, como o concelleiro Alberto nos informou que habían feito un acto de vandalismo e en 2 días, nese momento, se reparou, meteuno por rexistro e a verdade foi meu personalmente, desmontouse, que incluso dixeron que habían robado o banco, pero non, desmontouse para pintalo fora de ali, que nadie se manchara se usara ese banco. E o de San Eleuterio, o mesmo, nadie informouse se volve a producir un acto de vandalismo, porque cada banco ou cada lugar onde teñamos unha pegada referente ao movimento LGTBI, vámoslo repoñer. Sexan as pegadas que están no Camiño de Santiago, sexa o grafiti que fixemos no Camiño de Santiago, sexan mensaxes nos pasos de peón, todo o que intenten tapar,
farémolo doble. Se nos tapan un banco, pintaremos outro. Hai pegadas, non só na Rotonda das Angustias que colocamos a bandeira, ou no Concello, collemos o testigo que nos dice o BNG, e non nos importaría noutros sitios, en servicios sociais temos un banco na entrada, pero leválo ao CDL ou a outros centros non nos importa, estamos enchéndomos de pegadas que sean visibles, que iso non é importante, o importante é a conciencia nas persoas, pero que non nos escondemos, estamos intentando que en cada recuncho, en cada esquina, poda estar presente esa bandeira como modo de, a final de chamada de atención. A moción do BNG va un pouco en línea do que falábamos anteriormente, non estábamos a favor, hai puntos que xa se están a facer e seguir pedindo novos esforzos tanto a Xunta como ao Estado non nos vamos a opoñer. Si que dame un pouco de mágoa porque me dicía outro día Gustavo, canto máis se fale do tema do orgullo, mellor. Eu creo que é mellor falar unidos alto e ben, porque a mellor se hubiéramos feito unha moción conxunta, que xa dixen que o foco podía ser para vos, que vos deixaba que vos a defenderades, para que non aquí ven ningún tipo de protagonismo, o protagonismo vos lo deixamos, nos preferimos as accións e non o protagonismo. Pero claro, estas cousas que pasaron de pedir cousas que se están facendo ou pedir cousas sen realmente que queredes relativo ao CIN? Pois este cambio, que queredes que poñamos nas accións? Pois que en vez de facer 1 ano se fagan 2. Iso, se nos sentáramos e fixamos a moción conxunta, se pudo haber feito. Pero o dicíamos con esa vontade, porque non era ni con ironía ni con nada. Realmente queremos que se faga o mellor posible. E agradecemos cando Gustavo dice, pois deberías facer isto, ou as charlas non serán. Eu collo sempre todas as súas recomendacións, se son sin ironía, son serias, e para avanzar o colectivo nos vamos a estar sempre a favor. Así que nada, en principio, pouco máis, que votaremos a favor, pero que, bueno, para a próxima, pois intentamos ter unha comisión informativa un par de meses antes, elevar do próximo Día de Orgullo, elevar tamén todo o que se fixo no anterior, pois se queredes ver que hai algunha falla ou algo que non estades de acordo, podades contemplarlo nunha nova moción e dar conta do que se está facendo. Vale, moitas grazas. Gracias. Sara? Sí, pois para a próxima estaría ben ter a comisión antes, un par de meses antes, para ver as tarefas que se poden facer, como para que non pase como este ano, que, por exemplo, o mesmo día do acto do Día do Orgullo, á mesma hora, había un acto de concentración de bicicletas. Entendemos, este grupo entende, que o Día do Orgullo é un acto sustancialmente importante como para que a atención de todo o Concello sexa nese acto. E así se pode ver que esta moción é claramente importante, tal e como dixemos con anterioridade, porque as intervencións que hubo realmente estuveron contestándose entre vos e non prestar moita atención ao que establecía a moción. Así que vou a incidir que, pese aos avances, a desigualdade social das persoas LGTB é unha realidade que se sufre día a día. Fronte a iso, as institucións teñen que ser cimentos fortes e protexer e garantir a igualdade e normalizar ao colectivo LGTB. Hoxe en día, como xa indiquei antes, queda un longo camiño por percorrer para acabar coa discriminación e a violencia que padecen as persoas LGTB, sendo un dos mecanismos máis necesarios para conseguir estes avances en igualdade a educación. A educación non só no sistema educativo, tamén nas institucións e na cidadanía, porque a falta de información e de coñecemento deriva en situacións de discriminación e violencia. A falta de coñecemento deriva directamente en falta de liberdade, en ocultación, cando todas e todos sabemos que os avances veñen directamente pola normalización das situacións completamente normais, que a falta de información precisamente fai que non o sexan. Esta é unha mostra clara do que dixo a alcaldesa antes, polo que votaron, polo que recurriron a lei trans, por esa falta de información, porque aos exemplos que especificamente dixo... Ten que rematar. Estamos no segundo aínda, pensei que cerraba xa. Detona unha falta de información e de coñecemento concreto sobre a realidade das persoas trans e dos seus dereitos. E isto é o que as administracións teñen que evitar, e sobre todo nós, como representantes públicos, que temos que ser contundentes e garantir os dereitos das persoas LGTB e fomentar en todos os ámbitos da súa integración e a súa protección. Gracias. Alejandro. Leo. Sara.
Nada máis, que solicito o voto favorable e que se tomen as medidas para os seguintes días do orgullo podamos debatilo en conxunto. Moi ben, pois eu creo que vamos a estar de acordo tamén con esa moción e, por suposto, que intentaremos que se faga pois unha comisión con tempo suficiente para que todos poidan participar, non solamente na comisión, sino que a mí me gustaría que participasen nos actos que fai o Concello, non solamente de orgullo, sino que de todo, porque a verdade é que casi nunca están con nós. E efectivamente, pois a Concelleira de Deportes fixo coincidir co Día do Orgullo por unha cuestión de organización cos clubs de fútbol, porque tiñan tamén que rematar a tempada con esas homenaxes que lle fixemos, pero nós mesmos nos demos conta que sempre é mellor que os actos non se solapen. Pero tamén lles digo que é bastante difícil, porque entre toda a actividade que fai o mundo asociativo, o deportivo, máis o propio Concello, pois a veces é difícil, pero tentaremos que sea así. E, bueno, pois para rematar, querido Alejandro, eu decir que acepta vostede o que lle estou expoñendo e o único que me teña que contestar é que somos ruíns, pois efectivamente é bastante pobre, non, o que vostede me dice. Mire, eu lle estou dando argumentos de peso que todas as españolas e os españoles entenden cando se explican de por que recurrimos esa lei. Esa lei se pudo haber correxido no Congreso, pero non quixeron. E por eso fomos ao Constitucional. Sin embargo, as súas chapuzas legislativas en materia de igualdade, que llas vou a nomear, algunhas sí que tuveron que agarrarse aos nosos votos para correxilas, como é a lei do sí é sí. Por lo tanto, dice que fai o PP. No, perdone, vostedes son os que están gobernando. Vostedes son o goberno de España, por desgracia, para os españoles. Pero de momento son o goberno de España. E vostedes non contan co Partido Popular nunca ou casi nunca. Pero sí, efectivamente, na chapuza legislativa da lei do sí é sí, que escarcelou a 120 homes desde hai 5 anos que estamos esperando os datos. E falo do ano 22. Os últimos datos son do ano 22. 23, 24, 25, que non nos dan os datos. Poñémonos a temblar. 120 escarcelados e 1.200 rebaixas de condena. Esa é a súa lei. A chapuza legislativa que vostedes acudiron ao Partido Popular para arreglala. Pero teñen máis chapuzas legislativas, como é a lei de paridade, que é un ataque ás mulleres, as cuidadoras de menores e as cuidadoras de maiores, tamén que somos as mulleres. E vostede pon esa cara porque non o sabe, e que vostede non sabe que se unha muller pide unha reducción de xornada pode quedar sin o posto de traballo. Esa é a súa lei de paridade. Sí, yo digo eu. E tamén precisamente a lei trans, que como vostedes non atenderon as peticións do Partido Popular, fomos ao Constitucional. Porque somos ruíns por eso, por defender que non se comparta espazo agresor-víctima, por defender que un bombeiro non pode estar sacándolle a plaza a unha persona porque cambiou o sexo. Somos ruíns porque un home se cambia a muller para poder competir e gañar unha competición deportiva. Somos ruíns. No, o que somos é un partido que ten os pés na terra e que defendemos o orgullo, o LGTBI, as mulleres, a igualdade, pero non as injustizas, nin as chapuzas legislativas do Partido Socialista. Así que aquí estamos para correxilas, vía constitucional, vía Congreso e espero que pronto vía porque somos o Goberno de España. Xa lle digo que queda pouco, queda pouco. Procedemos á votación da moción do BNG. Votos a favor? Queda aprobada por unanimidade. E procedemos agora a rogos e preguntas que ten a palabra o Partido Socialista. Que tal? Bos días a todos. O noso primeiro rogo é respecto da publicidade das actividades do Concello, tanto no que se refira a eventos importantes como a recente visita dos membros da Asociación de Residentes en Mos en Buenos Aires, como de calquera actividade que se fai no Concello, cultura polo xeral. Se acaba de decir a alcaldesa que admito o solapamento que hai en algunhas actividades. Botamos de menos unha mellor organización que permitira facer un máis caluroso recibimento por parte das asociacións e dos veciños
aos membros da asociación en Buenos Aires. Pois pedimos, por tanto, unha maior publicidade do que é esa organización de eses eventos que se fan. O segundo rogo... Sí. Vou dar a palabra á Conselleira de Cultura. Bueno, xa lle dixen na comisión informativa que os residentes de Mos en Bos Aires tuveron un apoio importante das asociacións aquí o Día da Rosa, porque estaban todas as asociacións, e creo que o demostramos, incluso cando saíron ao escenario, que todo o mundo se arroupou. Que o día 12 non acudiran ao Concello, nos estaban invitados, estaban todos informados, pero tampouco está nas nosas mans, obligarlle as asociacións. Creo que o mellor, como viñan o día 13, pois o día 12 só se achegaron algúns, pero claro, xa non é cousa nosa. Esa é a explicación. Bueno, quizás si se adelantara un pouco máis o plantexamento do que era a visita dos residentes de Mos en Buenos Aires, pois ao mellor tamén podían tamén esas asociacións, eses veciños plantexar mellor como podían participar nesas actividades. Isto non é un debate, xa lle contestou, pero eu quero deixarlle tamén claro que foi impecable. Impecable. E o que me faltaba é que veñan a reprochar algo desa visita que foi impecable no tocante á entrega total e absoluta da concelleira, do goberno, do Concello e das asociacións. Impecable. E de verdad que eu creo que se foron moi contentos porque puderon estar en todas as parroquias, visitar todos os centros que se organizaron actividades, e tanto na chegada como na despedida, pois estuvo todo o mundo invitado. Entón, eu non llevo a aceptar a algo que costou tanto traballo organizar e poñer en marcha e implicar a tanta xente que veñan aquí a afear absolutamente nada. Vostedes teñen a programación sempre a man, vostedes teñen sempre a información de todo, e é unha mágoa que non participen máis das cousas, pero é que é decisión súa. Agora, eu non lle vou aceptar que me diga que non fomos á xuntanza de palilleiras porque non me avisou Sara, que non fomos á festa da bicicleta porque non me avisou Feli. Toda a programación se coloca nas redes sociais do Concello, toda a programación, toda. Entonces, cando vostedes non asisten, pois será porque teñen outros asuntos de máis importancia para vostedes ou o que sea. Agora, é bastante duro ver que empeza xaneiro e remata decembro e vostedes pásanse polo forro todo o que hai en este Concello. Non solamente municipal, sino das asociacións. E lles quero recordar que teñen a obligación de participar, igual que nós. Porque que estemos no goberno, que estemos na oposición, somos corporativos todos e merece a xente que o respetemos acudindo. Ahora, cada un que faga o que queira, pero ahora era o que me faltaba escoitar ou intentar decir que non van as cousas porque non lle avisamos. Non, eso non lle vou aceptar. Máis preguntas. Ben, o segundo rogo é tamén sobre as festas da Rosa. No caso concreto do concepto que hubo de Juan Magán, produciuse un pouco de embotellamiento nos accesos, porque como a xente aparcaba nos camiños, incluso ás veces nun lado nun outro, tuvo que, por fin, a Garda Civil cortar un acceso para que non acudira máis coches e tal. Pensamos desde o Partido Socialista que podía haber un plantexamento de circulación en círculo para cortar camiños para que non accedan nese sentido de doble que fan os camiños. Aquí vemos todos os camiños son de doble sentido, pero en momentos como eses hai que cortalos para que non se produce esa doble circulación, porque produciros embotellamiento. Máis preguntas? E a terceira, nada, é sobre o plan cultural, non é sobre o plan estratégico cultural, non é ninguna recriminación, é solamente que para corregir quizás todas estas cousas por parte de todos, se desarrolle esas recomendacións que o plan estratégico plantexaba, creo que correxirían esos solapamentos que ás veces hai e demais. Nada máis, moitas gracias. Veréga. Ben, antes das preguntas vou a reiterar o que levo un ano reiterando. Temos 21 peticións de información sin contestar e as preguntas do pleno pasado que teñen a obligación de contestar están sin contestar. Feli, levasme dicindo un ano que me vas a contestar. Sí, Gustavo, as teño, esta semana se os dou, as teño todas listas.
Pero isto xa mo dixeche o mes pasado, hai 2 meses, hai 3 meses, hai 4 meses. E iso non é serio. Bueno, teño unha obligación, O sea... Pero xa está, se yo dixo... Sí, pero que non fan caso absoluto. E teñen unha obligación. Non, eu non estou debatindo, eu estou pedindo o que teñen que cumplir a normativa. Non só temos que cumplir nós, tamén a teñen que cumplir vostedes. Ben, ahora sobre este pleno, unha petición... Bueno, a Festa da Rosa está se convertindo nun absoluto despropósito. Poñen a repartir propaganda e flores aos do obradoiro de carpintería. Cousa que probablemente é ilegal, porque non se dedican a repartir panfletos. Non se dedican a repartir panfletos. Despois, contratan a 2 empresas organizadoras de eventos e foi unha descoordinación absoluta en xeral. Por exemplo, unha das persoas homenaxeadas ninguén a foi a recibir ao aeroporto, nin ninguén a recibiu no Pazo. O cal é bastante lamentable. Traen a unha suposta banda de gaitas, digo suposta porque ben saben que esa banda de gaitas non utiliza unha gaita galega. Cando no Concello de Mos temos 11 grupos de gaitas, 11. Por non falar de que tampouco contratan unha ambulancia en un evento que ten bastante xente, o cal deberían de facer. Pois por non falar do desgoberno que teñen. Non teñen comunicación entre vostedes. Organizan eventos o mismo día, a mesma hora, contraprograman. Despois dicirlle que as redes sociais non é un medio de comunicación oficial. Non é un medio de comunicación oficial. E os concelleiros da oposición estou facendo un rogo. Bueno, pois o rogo remate, porque non ten tempo infinito. O rogo calé. Teño un minuto. O rogo calé. Póñame o contador cando me deixe rematar sen interrumpirme. E os concelleiros da oposición non temos dedicación exclusiva. Mañán van a facer un evento ás 11 da mañán, un martes. Ou ás 10, perdón. Porque se modificou a hora por problemas da xenda. Entón non nos recriminen que non temos dedicación exclusiva, que asistimos os que podemos. Por tanto, rogo señora alcaldesa, póñase ao frente do seu desgoberno, máis Mos e menos Madrid. Lle encanta decir eso, pero a verdade é que o dice solamente vostede. O dice solamente vostede. Entonces, bueno, eu sabía que cando o meu partido me deu a posibilidade de ir nunhas listas como senadora e despois de que a xente me votase para ser senadora, eu sabía que isto iba a ocurrir e que iba a haber un momento da legislatura donde a oposición quixese afear que eu estivese en Madrid, como tantos alcaldes e alcaldesas de España, que é unha cámara territorial e que é un orgullo para Mos que eu podía estar en Madrid, e lle podo decir que me encanta poder compatibilizar a axenda da alcaldesa coa de senadora, porque ademais me dá a posibilidade de poder estar pendente de algún asunto, como por exemplo os temas de Óscar Puente, que agora coa baixa de paternidade pois non temos a sorte de encontralo, pero espero que pronto se poida incorporar e poder falar con el dese asunto garrafal que é a nova autovía que pretende facer en Mos, e como eso, pois outras cousas máis. O desgoberno que vostede lle chama, pois a verdade é que é o desgoberno que a xente leva votado durante 4 maiorías absolutas, que somos 10 persoas traballando, 10 persoas traballando, algúns con dedicación exclusiva, outros sin dedicación exclusiva, outros con dedicación parcial, pero dedicándolle todo o tempo ao Concello de Mos, e iso o ve todo o mundo, non? Eu creo que o seu papel de decir de vez en cando algunha cousa hacia a miña persona é normal, é hasta normal, sí, hacia o meu cargo, bueno, puntualizo, é hasta normal, creo que me chamaría a atención que non o fixera, por lo tanto, como é ese refrán que dicen ladran Sancho, esos ladran seña que cabalgamos, non sei como é o refrán, non? Eso é así. Eso é así. E lle quería decir pois que estamos moi contentos de todo o que foi a Festa da Rosa que rematou esta fin de semana. Canto máis contenta esta xente, máis contento está o goberno, vostedes están sempre máis disgustados, pero iso tamén é así. Por desgracia é así. E teño que decir que non hubo unha persona que chegara a Peinador, hubo 3 que chegaron a Peinador. Vostede solamente se preocupa de un valedor, pero hubo 3 valedores que chegaron en avión para ser nomeados valedores, que foron Ana Pastor, Javier Guillén e Daniel Sánchez Arévalo, e efectivamente aos 3 os recibimos aquí, non fomos a buscalos ao aeroporto porque consideramos que non era necesario, e esa é a resposta que lle teño que dar. Algúna cuestión máis que lle quedan 2 turnos? Sí, claro. Xa que só teño 3, vou nos a votar.
En moitas obras que xa levan meses ou anos feitas, sobre todo en beirarrúas, co soterramento de cables, cambio de luminarias, etc., solese deixar o oco para, efectivamente, meter o cableado, o cambio de luminarias. Ben, en moitas delas non se fixo ese cambio, está o buraco para ese cableado, está aínda ao aire libre. Por exemplo, en Torroso ou en Guizán. Entón, non basta só con inaugurar, hai que rematar as obras, ou polo menos, mentre non se faga, que se tapen eses buracos. Moi ben. Algúna cousa máis? Si, é unha última cuestión. Cando unha asociación ou persoa acada un fito importante, o goberno sae a anuncialo nas redes sociais e incluso se fai unha recepción onde se lle dá un detalle e un recoñecemento público por parte do Concello, o cal está ben. En pasadas datas, a Sala Rebullón obtivo o prestixioso Premio Martín Codas, onde a recoñecían como a mellor sala de concertos de toda Galicia, poñendo o nome de Mos no mapa, algo que xa foi recoñecido por segunda vez. A pregunta é, cando vai ser por parte do Goberno a recepción á Sala Rebullón? Algúna pregunta máis? Non. Pois nada, levantamos a sesión, moi bons días e hasta o próximo pleno. Gracias.